Boa tarde a todas e a todos os que estades aquí no Salón de Plenos e os que nos estades seguindo tamén a través da nosa canle de YouTube. Antes de nada, quero enviar un agarimoso saúdo a todas as persoas da Fundación Eu Son, que ademais algúns síguennos. Un forte abrazo e grazas por estar sempre. Ben, imos a comezar cos asuntos da convocatoria. O primeiro é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se queren comentar algo ou a aprobamos. Queda aprobada por unanimidade. O punto número 2 é o expediente 1072 do ano 2025, é relativo ao catastro, ao servizo de catastro do noso concello. Ben, neste caso vou non a defender eu mesma e paso a explicalo. O que traemos hoxe a este pleno é o estudo e a aprobación da adhesión do Concello de Burela a un novo modelo que se unifica para conveniar o catastro a nivel nacional e o obxectivo é seguir prestando ese servizo público útil, próximo, eficaz e melloralo, non? Este novo convenio que permitirá? Vai ampliar e reforzar o traballo que xa vimos facendo e incorpora 3 melloras fundamentais. En primeiro lugar, a tramitación das alteracións de orde xurídico. Falamos de cambios de titularidade ou dereitos sobre inmobles, herdanzas, compraventas, doazóns. Ata agora iso non estaba formalmente incluído neste convenio, aínda que o Concello sí que é certo que xa viña asumindo ese traballo. Non, co novo modelo pasará a estar regulado, dándolle máis seguridade ao procedimento e recoñecemento tamén do traballo municipal. En segundo lugar, a tramitación das alteracións físicas, tamén nos inmobles rústicos. Por que? Porque ata o momento xa tramitamos modificacións en inmobles urbanos, como novas construccións, ampliacións, reformas, pero co novo convenio poderemos facer tamén nas fincas rústicas. Supón unha mellora importante para os veciños e veciñas que teñen propiedades fora do núcleo urbano. En terceiro lugar, habilítase unha cláusula que permite ao Concello colaborar no mantemento catastral. Isto implica que poderemos detectar e comunicar erros actualizando datos de superficies de lindeiros, por exemplo, e garantir que o que aparece no catastro se corresponde coa realidade, traballando ademais coa coordinación da xerencia territorial. Ademais, dende a propia xerencia, indicouse na última reunión que tivemos de seguimento que os trámites necesarios redúcense á aprobación desta encomenda por este pleno e despois a redacción dunha pequena memoria para o que nos ofrecerían asistencia técnica. A día de hoxe, só no que vai de 2025, xa levamos tramitados 62 expedientes de alteracións de orde xurídico que precisamente é a liña de actuación que incorporará este novo convenio, non? Así que ten todo o sentido formalizalo canto antes. Tamén quero aproveitar para poñer en valor o traballo que se leva facendo nesta legislatura, con resultados moi significativos no ano 2024. Levamos 7 expedientes de tipo 902, que son os de novas construccións, ampliacións e reformas, afectaron a 30 inmobles urbanos e un rústico, 72 expedientes de tipo 903, estas son segregacións, agrupacións, divisións, afectaron a 483 inmobles urbanos e 209 rústicos, 3 expedientes de tipo 904 por cambio de uso ou demolicións que afectaron a 7 inmobles urbanos, 90 expedientes de tipo 901 son relativos a cambio de titularidade e afectaron a 89 urbanos e 29 rústicos. Todo este volume de traballo foi posible grazas ao compromiso do equipo técnico municipal. Quero facer unha mención especial á oficina técnica, que ademais asumeu a catalogación de dominios públicos e permiteu regularizar propiedades lindeiras e desbloquear situacións que levaban anos sen resolverse. E tamén quero destacar o papel da administrativa que atende os mércores á veciñanza, expide documentos, resolve dúbidas e facilita que o servizo sexa realmente útil e accesible. A día de hoxe, o Concello é oficialmente un punto de información catastral, un punto PIC, solamente agardamos que o voto a favor para poder ter este convenio, como xa digo, non en vigor, que xa o temos, sino mellorado para poder asumir esas competencias. Moitísimas gracias e paso a palabra ao señor Rouco.
Sí, moitas gracias. Antes de nada, excusar a ausencia da miña compañera Encarnación Bernal, que por mor do cambio do día do pleno non pode estar aquí por motivos laborais. No referente a este expediente, acabo de dicir a titular da alcaldía, agora mesmo o que hai en Burela é un punto de información catastral tal e como figura na maioría dos concellos da nosa contorna. Na comisión informativa de hai case 2 semanas, preguntouse cantos concellos, se sabía a cantidad de concellos da Mariña que se adherían a este convenio. Non se nos soupo dar esa información. Nós, pola nosa parte, investigamos un pouco e consultamos os concellos que eran similares ao noso en orzamento, un orzamento similar ou superior ao noso, e atopámonos ca sorpresa de que ningún deles quixera aceptar este convenio. Ningún deles. Non sabemos se hai algún que sí que o aceptara, descoñecémolo. Os que nós consultamos, dende logo, ningún deles. En todos os casos que consultamos, preguntamos o porqué, cal é o motivo. Se aparentemente parece unha mellora significativa para a veciñanza. Pois, en todos os casos, nos dixeron exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. O punto de información catastral, que figura agora en calquera dos nosos concellos, convertiríase nunha delegación do catastro. Nunha delegación do catastro. Iso que supón efectos prácticos. Maior burocracia, maiores gastos, duplicidade de traballo para algúns traballadores do concello, a contratación de técnicos especialistas que non hai nas RPTs dos concellos, técnicos especialistas, e, en definitiva, iso que moitas veces veñen denunciando aquí o goberno bipartito da señora López Moreno, unha asunción de competencias impropias, porque isto é competencia do Goberno Central, do Ministerio de Facenda, a través da Delegación de Catastro. Isto sí que é a asunción dunhas competencias impropias. Entendemos, e é o que nos explicaron noutros concellos, que é o que entendían eles tamén, que a duplicidade de competencias dentro dos traballadores municipais que prestaran ou axudaran a prestar este servicio, eles entendían que iba a haber un detrimento dos servicios prestados noutras áreas e departamentos do Concello. E por iso, en todos os casos que nós consultamos, falo de concellos bastante coñecidos, negáronse a aceptar este convenio, porque é asumir unha competencia que agora mesmo non teñen. Unha competencia que se presta de forma máis ou menos brillante dende a delegación que hai en Lugo. É iso que temos que dicir a toda agora. Moitas gracias. Señor Pillado. No, perdón, señora Fernández. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, boa tarde a todas e todos. Bueno, antes de nada, quero sumarme a esa aperta a usuarios e familias da Fundación Euson. Bueno, este convenio ven a sustituir un asinado no 2005 que supón un paso adiante no traballo que xa se ven realizando, vale, dende o ámbito local, pero que agora contará pois con un marco renovado, máis claro, con ferramentas técnicas actualizadas e poder desenvolver mellor esas tarefas. Ademais, este acordo encaixa con modelo de administración útil, próxima e eficiente que queremos para Burela. Unha administración que facilita os trámites, que colabora con outras institucións e que pon os recursos públicos ao servizo da xente. Moitas grazas, nada máis. Señor Iroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros e concelleiras, público aquí presente e que nos poda estar a seguir a través dos medios telemáticos. Pois, como non pode ser de outro xeito, nós tamén que nos queremos sumar a ese saúdo inicial que deu a señora alcaldesa, como tamén queremos volver a reiterar as nosas condolencias e o noso máis sentido pésame á familia de Noelia, a persoa falecida nos terribles incidentes acontecidos o venres das festas de Burela no recinto ferial. Tamén lle queremos mandar un mensaxe de ánimo ás outras persoas que todavía siguen convalecientes. De feito, bueno, sabemos que hai unha persoa que, aínda que está estable, está nunha situación bastante crítica. Dende aquí lle mando un afectuoso saúdo e moito ánimo. Tampouco nos podemos esquecer pois, do involuntario autor, pois que, desgraciadamente, foi o causante de toda esa situación
de forma involuntaria, lóxicamente, é que seguro que a súa forma anímica despois de todo isto tampouco será moi boiante, polo que, dende aquí, tamén lle mandamos un saúde e moitos ánimos para que se recupere pronto tamén. Ben, este primeiro punto que traemos aquí é este convenio co cadastro, unha adhesión a un novo modelo. Lóxicamente, habrá argumentos que defendan que se debe facer este trámite, habrá outros argumentos que o poñan máis en duda. Eu, por unha parte, pódese estar de acordo en que se asuma, en que se faga, pero sí que teño algunha duda porque é un servizo que como ben se dixo, hai que dotalo de persoal, hai que dotalo de investimento, hai que dotalo. E se non houberse a oficina de consumo no Concello de Burela que está sin poder funcionar, pois estaría menos preocupado. Supoño que a xente, a veciñanza, sabe, se non sabe, vámoslo comentar. O Concello de Burela ten unha delegación da oficina de consumo, que calquera que poida acceder a ela a través da página web nacional ve que en Burela hai unha delegación. Sin embargo, cando chega aquí ao Concello, non é atendido. Entón, claro, se nos vamos a poñer nunha situación similar de que dotamos ao Concello de Burela desto, pero que non o poñemos a funcionar, xérame, non sei, inquietude, por así dicilo. Moitas grazas. Ben, só quero insistir nunha idea fundamental, os datos falan por si sós e o que reflicten é que o servizo de tramitación catastral funciona, está consolidado, mellora ano tras ano, e gracias a él evitamos que os veciños e veciñas teñan que desplazarse, resolvemos os problemas máis rápido, fan a labor tamén de ensinar, porque hoxe en día, a través da páxina de catastro, cada un pode ver a súa ficha e as súas propiedades, entón tamén se está facendo unha labor de ensinanza en ese sentido. Non se trata, faime gracia o da competencia, porque se entran na página de catastro, en Facenda, os puntos de información catastral son centros de prestación de servicios catastrales autorizados pola Dirección Xeral de Catastro e ubicados en entidades públicas que pretenden achegarse aos veciños e veciñas e resolver. É o que teño que dicir, insisto, con datos na man, con solucións que se fixeron nesta legislatura de expedientes que estaban paralizados e que se están facendo gracias a dúas persoas que temos no noso edificio. Segundo turno, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Sí, melloraríase. Non o dubido que se mellorou. Pero, miren, que casualidades da vida. Precisamente o que vostedes teñen que facer non o fan. Siguen, creo, que a día de hoxe, sen rectificar a titularidade catastral dunha finca que teñen apropiada indebidamente, a pesar das advertencias reiteradas no seu momento, no entorno do cemiterio da Puída, que lle pertence á comunidade de Montes. Esa tramitación catastral, que directamente dependería de vostedes, simplemente a renunciar a ela, porque saben que non é súa, a pesar de que yo dixamos en reiteradas ocasións, ainda non foi tramitada. O sea que, tamén, non está a funcionar. A pesar dos esforzos, sen dúbida, que están a facer os servicios técnicos municipais. Tal e como se dixo aquí, ter esta, porque é o que sería, estas novas funcións, que non había esta asunción de novas funcións, supoñen asumir unhas competencias que agora mesmo non tiña o Concello. E esas competencias, esa asunción desas competencias, teñen que ser dotadas de recursos, tanto económicos como materiais e persoais. Repito, ahora mismo na RPT non están contemplados algúns postos de traballo que habería que poñer a dispor desta nova forma de funcionar do punto de información catastral e habería persoas non especializadas, non técnicas, que ao mellor terían que duplicar as súas funcións
o que suporía unha merma nos servicios prestados que teñen agora mesmo, porque o que non se pode estar a dúas cousas á vez. Non hai ningún problema cando se trata de desfacerse de competencias do Concello, que as asuma a Xunta de Galicia do Partido Popular, gobernada polo Partido Popular, por exemplo, no caso do Servizo de Axuda no Fogar, ou no Centro de Drogas, para iso non hai ningún problema, prestacións de servicios que se leva facendo neste Concello durante moitos anos, pero sí que é maravilloso poder asumir competencias que non ten o Concello de Burela, competencias que lle corresponden ao Ministerio de Facenda e cargar de traballo aos traballadores municipais, que xa de por sí xa bastantes queixas están a presentarlle, teño entendido. Repito, isto non se fai, non é darlle un botón, hai que dotar de recursos, de persoal, de medios, e isto vai, a larga, vai a traer problemas. Non será por advertir as cousas. O tempo, como é habitual, e como afirma coa cabeza o señor Pillado, que estou vendo de reollo, darános unha vez máis a razón. Moitas gracias. Señora Fernández. Nada máis que engadir. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Nada, reiterar un pouquiño o que dixen, non? Non nos ten por que parecer unha mala idea esta iniciativa. O que pasa que, claro, vemos como funcionan outras oficinas de outros ámbitos que realmente non funcionan, como, por exemplo, o exemplo que puxen anteriormente da oficina de consumo. Sí, moi ben, hoxe estamos aquí para aprobar este trámite, pois que o aprobarán cos votos do equipo de goberno. Despois, pois, habrá que ver como funciona. Moitas grazas. Ben, en canto a esa praza de consumo saleu publicada na OPE do 2024, é unha praza que vai sair en breves, na que xa se está traballando nas bases. Insisto, este novo convenio único que fai é formalizar un servizo que xa estamos prestando, non é unha novidade improvisada, é unha decisión consciente e responsable para mellorar aínda máis todavía pois o que intentamos facer polos veciños e veciñas de Burela. Sen máis, procedemos a recoller o sentido do voto. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. 5 votos en contra. Abstencións. Unha abstención. Ben, este punto é necesario que sexa aprobado por maioría absoluta pola natureza do punto, co cal pois queda pendente, vale, non o podemos aprobar. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Expediente 956-225, expediente 957 do 2025, perdón. Ambos son imposición e ordenación de tributos, vale? Son ordenanzas fiscais da auga, neste caso. Entón, teño que propoñer realizar un único debate conxunto, se lles parece ben. Evidentemente, se votarán por separado. Non sei o que opinan. Eiroa, non ten problema. Señor Rouco. Sí, gustaríanos que, de agora en diante, isto se trate na comisión informativa. Se aclare na comisión informativa o do debate en conxunto ou non na sesión plenaria, para non ter que estar nestes momentos con estas incertidumes. Isto podíase ter aclarado na comisión informativa. E rogamos que de aquí en diante se faga. Se queren facer debates conxuntos, que se aclare na comisión informativa. Moitas gracias. Na comisión informativa, se non recordo mal, xa o debatimos conxuntamente, tanto isto como que ven despois do ICIA. Fixémolo de maneira conxunta. Sí, pero a pesar de que non a información que me trasladou a miña compañera, é que pode reiterar o meu compañero do grupo mixto, é que non se falou nada no debate conxunto ou non no pleno. Moitas gracias. Serei máis específica a seguinte vez. Teñen algún problema de debatir conxuntamente? Non? Ben, pois pasamos ao debate. No noso caso vai ser o señor Fernández quen debata este punto. Estes dous puntos debatimos en conxunto e votamos por separado. Gracias. Moitas gracias, señora alcaldesa. Primeiro, saludar os usuarios da Fundación Ousón polos diferentes momentos que tuveron que pasar estes días e, animalos a seguir e que seipan que estamos aquí para apoialos no que seña.
Ben, pois o punto que traemos, como ben din, son dous puntos distintos, pero, bueno, é sobre o mesmo tema, que é a actualización dos preços da auga, non? No ano 2022 e no 2023 tomou a decisión, bueno, debido das circunstancias derivadas do COVID, de non aplicar a subida correspondente ao IPC que por contrato que correspondía á empresa. Entendimos que naquel momento pues, era necesario ter ese gesto con veciños que naquel momento pues, moitos estaban en ERTES, cunha situación complicada nos seus traballos, pero sí que tamén é verdad que evidentemente ese IPC que non subeu daquela pues, vais acumulando ano tras ano e chega o momento de que te vamos a ter que poñer unha solución. Xa no pleno de decembro do 2023 fixemos un primeiro incremento ou unha primeira aproximación ao que debían de estar pagando os veciños e hoxe o que traemos aquí é a actualización definitiva dese 9,4% que está pendente de aplicar nas tarifas da auga para regularizar de algún xeito a situación e dicir tamén que hai unha deuda pendiente que non vamos repercutir nos veciños, vai asumir directamente o Concello, así como fixo tamén no ano 22, que se asumeu o Concello ese exceso ou ese IPC que non se lle cobrou aos veciños asumeu no Concello e, dicir que a partir de ahora quedan regularizadas esas tarifas e a partir de ahora o que se aplicará será o IPC tal como marca o contrato. Nada máis. Ben, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Acábase de trasladar unha información que non sei se é exacta ou non. En decembro do ano 23 procedeuse á prórroga do servicio de suministro de auga a unha empresa concesionaria, unha prórroga de 5 anos. Nese momento eu non lembro que se dixera absolutamente nada desta suba. Nese momento. A principios no primeiro trimestre, non lembro exactamente en que mes, non sei se foi en marzo, trouxos a pleno, sin haber avisado previamente, trouxos a pleno a suba do recibo da auga e do sumidoiro. Por aquel entón non lembro exactamente as cifras, pero creo que andaba en torno a un 10% sin ter en conta o IBE. En aquel momento explicouse que había un informe da empresa concesionaria no que se dicía que efectivamente no mandato anterior non se aplicara ningunha suba as cuantías que hai que pagar dos cánones da auga e do servicio de sumidoiro. Pero, iso non é responsabilidade do Concello. Digo, dos veciños. Iso non é responsabilidade dos veciños. Iso é responsabilidade do goberno local que gobernaba naquele momento. Creo recordar o goberno socialista, do que formaban parte tanto o señor Fernández Rey como a señora López Moreno. Trouxose a debate e aprobouse polo goberno bipartito esa suba. Nós, nese momento, propuxemos porque o que se falaba na empresa era de que había que facer unha suba naquele momento do 17 e pico por cento, e nós o que propoñíamos é facer unha suba escalonada durante os 5 anos de prórroga a razón dun 3,5% cada ano, para que non fora unha carga impositiva tan grande para os veciños e veciñas da nosa vila. Naquele momento practicouse esa suba e agora traes unha suba, según se veu nos medios de comunicación, de en torno a 9,4, 9,5 aproximadamente, vale? Tanto no canon da auga, no que se vai pagar na auga, como que se vai pagar no sumidoiro. A xente que pense, estamos falando sin a aplicación do IBE. Se aplicamos o IBE, a suba real que van a ter os veciños e veciñas de Burela estará en torno a un 11,5% en cada un dos recibos, tanto no da auga como no do servicio de sumidoiros. Boten contas o que supón cada 2 meses para cada veciño, según o que están pagando a día de hoxe, esa suba. Repito, naquele momento o Grupo Municipal Popular propuxo unha suba máis escalonada, máis dosificada para os veciños e veciñas de Burela. Según o que se acaba de dicir aquí, porque tal cual figura no expediente, aínda habría que aplicar outra suba a maiores, o Concello di que vai asumir esa suba. Non se dixo eso. Pois eu entendino mal, entón. Porque aínda queda unha suba por facer. Non se completou. Figura no expediente. Vamos, ou a redacción que fixo a empresa concesionaria está errada, ou figura no expediente o tanto por cento total que hai que subir.
e quedaría por subir unha cuantía que se non asume o Concello, terán que asumir os veciños. Logo, iso suporía que no vindeiro ano, porque estamos facendo unha suba anual, dende que comezou o mandato, esta é a segunda suba das tasas, a suba de impostos, suporía unha nova subida importante para os veciños e veciñas de Burela. As contas son as que son, Se, a menos que esteña errada a documentación que presentou a empresa concesionaria, aínda falta outra suba por aplicar, Pero, bueno, vostedes saberán. Neste sentido, nós creemos que é un erro facelo así, xa bastantes gastos teñen os veciños e veciñas de Burela, como para implementar nos tempos que corren desta maneira tan agresiva esa suba no gasto mensual que van a ter as familias dos veciños e veciñas de Burela. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, moi boa tarde a todos os presentes, os que nos seguen pola retransmisión online da sesión plenaria. Primeiro de todo, sumarme aos mensaxes de ánimo cara á familia da Fundación Ousón, dos nosos grandísimos amigos e amigas da Fundación Ousón, e mos trasladar as condolencias á familia da vítima. Indo xa ao punto a debater, isto é algo que, por peso que se diga, é algo que xa anunciou non plenos anteriores, cando se levou a primeira subida, que se iba a aplicar. Evidentemente faise coa responsabilidade de cadrar o equilibrio entre as contas do Concello, que por outro anda gozan dunha boa saúde, co impacto que pode ter nas familias e na veciñanza en xeral de Burela para esta, como ben explicou o compañeiro Fernández Rei, esta subida que hai que aplicar porque durante anos se tiña conxelada a taxa. Con respecto ao que acaba de dicir o señor Rouco, eu non sei se é tanto a falta de coñecemento, que sería grave, porque debería ter o coñecemento do que se vai aplicar, ou é a falta de honestidade, sabendo que non é certo o que di, pois intenta retorcer o relato, retorcer as cifras e a realidade para tentar de alguma maneira enganar ou embarrar a situación, pero que lixa el se cal é a cuestión, pero está claro que ou non se enterou ou non se quere enterar dos datos e da realidade do que se está a explicar, do que figura no expediente. Nada máis por agora. Señor Eroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, eu vou poñer un pouquiño todo en contexto, vou facer así unha reflexión en alto para aclararme eu un pouquiño tamén. Todo isto ven dunha situación complicada, lóxicamente naqueles momentos no que se tomou por parte do Concello, que gobernaba o Partido Socialista naquele entonces, tomouse a decisión de que os veciños non pagasen estas tasas, non? Nese punto, poderíamos estar de acordo, era unha situación complicada e foi un xesto para aliviar a situación da veciñanza. Que nos parece a nós? Que lles faltou a segunda parte. Faltoulles a segunda parte do traballo, porque o que pasou foi que esa situación foise mantendo no tempo, foise creando unha deuda cada vez máis, porque a situación era a mesma, e faltoulles a parte de buscar solucións, buscar alternativas para ter ingresos e suplir esa falta de cobros por a parte da veciñanza. Se eso se fixera, entendemos que as cuantías a debater hoxe neste pleno serían distintas. Fai un ano xa tivemos a subida de un 9,6% nestas mismas taxas. Son dúas taxas, son a taxa do sumidoiro e a taxa do enganche, según nos explicaron, son dúas taxas e as dúas suben un 9,4% neste pleno. Estas mismas taxas xa subiron un 9,6%, o sea que nun ano temos unha suba dun 19% en dúas taxas. Que entendemos? Entendemos que esta suba así, de golpe, e que a veciñanza se teña que facer cargo da súa totalidade en apenas un ano, lóxicamente non nos parece acorde aos tempos que vivimos. Nós tamén estaríamos máis de acordo en que fose unha suba máis progresiva para que a veciñanza non tivese que asumir a decisión naquel momento, que a decisión naquel momento
insisto, podemos estar de acordo, pero tamén digo que lle faltaría unha segunda parte pois, para recuperar ingresos ou para evitar que esa deuda fose crecendo, se fose incrementando en todo este tempo. Non? E pouco máis. Chegamos a un punto en que esa situación non se podía manter no tempo, lóxicamente, porque non se pode, falta de ingresos é un problema que afecta a calquera administración, e agora pues, tómase a decisión de subir en un ano un 19% dúas taxas. Nos, nesto, pues, lóxicamente, non podemos estar de acordo, pues, xa que preferiríamos valorar outras decisións, pero, como sempre, pues, isto depende do goberno do Concello de Burela. Moitas grazas. Señor Fernández. Moitas gracias, alcaldesa. Pois fixe unha exposición moi boa ao señor Eiroa ahora mismo, pero, bueno, chea de dramatismo e de historias, tampouco non se corresponde de todo coa realidade. Efectivamente, xa sabíamos que isto iba a pasar. O sea, non podíamos seguir acumulando por responsabilidade, non por outra cosa. Outros concellos optan por outras cousas e depois aparecen deudas de millóns de euros. Nosotros non queremos deixar esa herencia a naide, a quen esteña aquí. Desde logo non estaría de acordo en deixar esa herencia. En todo caso, porque estamos falando de que xa vai haber máis subidas, bueno, xa o veremos. Iso vai saber co tempo, iso vai falar por falar, enlordar un pouquiño, sempre queda ben enlordar algo, pero vamos a explicar á xente o que é a subida. Para un recibo de 10 metros cúbicos de auga, que é un recibo realmente pequeno, a subida sería 0,83 céntimos ao mes. Para o recibo tipo, que é o que ten o recibo medio que consume os veciños de Burela, que serían 15 metros cúbicos, máis ou menos, a subida sería de 1,09 euros ao mes. Para un recibo de 20 metros cúbicos, a subida ao mes sería de 1,34 euros. Para un recibo de 25 metros cúbicos, a subida sería de 1,62 euros ao mes. E para un recibo de 30 metros cúbicos, a subida sería de 1,90 euros ao mes. Evidentemente, a nosotros nos gusta, isto nos gusta facelo, pero daquela tomamos esa decisión pensando que era a mellor, e evidentemente agora hai que solventar a situación. Dicir, de todas formas, que estas tarifas iban estar pagándose igual, se se aplicaran naquel momento os IPCs. Estas tarifas eran as que íbamos estar pagando hoxe, porque o contrato é o que dice, hai que aplicar os IPCs, e isto é o que íbamos estar pagando hoxe. Coa salvedad, como xa dixen antes, que o Concello vai asumir parte desa deuda, pois porque entende que non quere repercutir ahora mesmo nos veciños. É dicir, eses cartos que quedaron polo camiño, unha parte importante vai asumir o Concello. A partir de aí, cada un que saque as súas conclusións, eu xa digo, por responsabilidade tiñamos que facer isto, a partir de aí, pois, a un parece dalle moito, pouco, pero, xa digo, o que non vale de nada é ir engordando a bola, que siga medrando a bola, que siga medrando a bola, e que veña o seguinte con solucione. Nosotros non somos así, non queremos pois, deixar esa herencia aquí no Concello, e por iso pois, aplicamos isto. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Isto que acaban de escoitar agora mesmo soanos moito. Poden visionar, se queren, o pleno, xa repito, que creo que foi en marzo, a todos aqueles que nos teñan a ver na casa e aquí, o pleno de marzo do ano pasado creo que foi, no que veo esta cuestión. E tamén xa se deron aquí unhas cifras por parte do segundo tenente da alcaldesa, unhas cifras que o tempo demostrou que non eran reales. Aquí nós dimos outras cifras do que iba a subir e, efectivamente, os veciños pola rúa dixeronnos canta razón tiñades. Que diferencia de valores deu o goberno local naquele momento. Ademais, o señor tenente da alcaldesa, o señor Fernández Rey, deron unhas cifras ridículas que iban subir uns céntimos, dixo naquele momento, e resulta que eses céntimos transformáronse en uns cuantos euros. Agora volvemos a insistir no mismo que insistimos naquele momento. As cifras que está a trasladar agora mesmo á veciñanza o señor Fernández Rey poderán comprobar nos vindeiros recibos, porque isto obviamente van a aprobar, que teñen maioría no pleno, poderán comprobar como eses céntimos, eses pequenos céntimos, ese euro ou euro e medio cada mes que dice o señor Fernández Rey, se transforman nuns cuantos euros. Nuns cuantos euros cada mes. E ao final do ano xa verán, a ver se eran eses céntimos que se dicía o señor Fernández Rey. Repito, a todos aqueles que teñan interese en comprobar a veracidade do que dicimos, por favor, visionen o pleno do mes, eu xa creo que foi no mes de marzo, non estou seguro, no que se trouxo este mesmo tema.
É certo, hai moitas formas de facer as cousas. Pódese hablar aos veciños ou veciñas de Burela ou pódeselles ir aplicando unha suba que se non hai máis remedio que facelo ila aplicando dunha forma máis dosificada para que as economías familiares non o resintan tanto. Falaba o señor Pillado de, como sempre, os fenómenos das calculadoras. Non é a primeira vez que desmontamos neste pleno a varios concelleiros do equipo de goberno, do equipo bipartito, a señora López Moreno, nos seus cálculos. Fíxese vostede, agora mesmo, teño diante precisamente o informe que traslada a empresa concesionaria e estás a falar dunha suba incluindo o IPC deste ano do 19,5% entre o do ano pasado e o deste ano, 19,5%. Tal cual dixo o meu compañeiro do grupo mixto, o que se vai aplicar é unha suba do 19%. É dicir, queda medio punto que non aclararon se o van asumir vostedes ou se é que foi un mal cálculo. Queda medio punto por asumir aí. Repito, isto é simplemente, está aquí, teño aquí, anotado, enseño yo a xente que o queira ver, está aquí no comezo, además ao empezar, explico claramente, 17,2, aplicouse unha suba do 9,6 o ano pasado, agora vais a aplicar unha suba do 9,4, pero hai que sumar o 2,3 do IPC deste ano, deste momento, o que supón un 19,5. É dicir, falta medio punto, que non sabemos que non vai asumir, nin como se vai a facer. Pero as contas son as que son. Están aquí no expediente, repito, está no expediente. Polo demais, repito, nosotros estamos totalmente en contra das subas indiscriminadas aos veciños e veciñas de Burela, tal cual se fixo no seu momento co tasazo que incrementou, por exemplo, a suba do custe das terrazas ou dos bós ou dos andamiaxes nas fachadas, etc. Lembro cifras daquel momento, as terrazas as que estaban nas rúas de segunda orde, de segundo nivel, incrementábase alrededor dun 60 e pico por cento, e as de primeira orde case que un 90% o precio por metro cuadrado de terraza. E así poderíamos seguir co resto de subas que houve, hasta en 15 conceptos. O que estamos a ver, dende que o comezo do mandato, é subas continuas nas tasas, nos impostos, para o común dos veciños e veciñas de Burela. E, bueno, xa veremos máis adiante, ao longo deste pleno, se para algúns veciños e veciñas hai algún tipo de prebenda por parte do goberno local bipartito. Falaban, quedábame no tinteiro, falaban de que non queren deixar débedas. Bueno, son expertos niso. No ano 2011, cando o goberno do Partido Popular volveu a recuperar a alcaldía do Concello de Burela, é sabido por todos que nos queixos quedaba unha débeda de preto de 1,5 millón de euros. E lembrarán os veciños e veciñas de Burela naquel entonces que nin se puideran encender as luces no Nadal, que non había cartos, que cortaban a luz no Concello, porque non se pagaban as facturas por parte do goberno socialista naquel momento. Logo, o goberno socialista, non digo que naquel momento creo que non había ningún concelleiro, pero xa é experto en deixar débedas aos seus sucesores. Nós estamos totalmente en contra desta suba, creemos que se podía haber feito de outra forma e, bueno, os veciños e veciñas de Burela xulgarán. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, comezando polo final, vostede fala da situación de 2011, que daquela non nos coñecíamos, nin vostede nin eu, pero eu xa sabía a política local, se veía tan poucos cartos daquela, cando o señor González Barza, o que lle mando un forte saúdo, porque estou seguro que non sigue, había tan poucos cartos no Concello que o señor González Barza encargou un estudio para o tema de luz por 18.000 euros. Se había moi poucos cartos, pero ele gastou 18.000 euros nun informe para o tema do alumeado. Ben, volvendo un pouco ao rego, claro, é maravilloso que vostede fale de prebendas, ou alguén do Partido Popular fale de prebendas, pero, bueno, xa o explicará o que quere dicir, pero, bueno, é maravilloso escoitalo neste pleno. E logo insiste moito no tema da subida progresiva. Eu xa yo intentei, aí coincido con vostede, eu animo a xente a que vexa o pleno que foi na primeira semana de abril de 2024, e insisto moito a xente, como di vostede, en que vexan nese pleno, porque nese pleno eu xa intentei explicar como era o tema dos porcentaxes, que vostede non tiña claro, porque daquela plantexábase unha posible subida
ou queren cesar unha subida aproximadamente un 17%, e vostede xa daquela dixo que se debía entre 5, pois que salía nun 3, algo, e así xa, eu xa expliquei que cando se fai eso coas porcentaxes de forma progresiva, ou ir multiplicando a porcentaxe cada ano, chegaba a salir máis dun 18%, é dicir, vostede quería subir máis algo aos veciños, e evidentemente, se ainda queren facelo de forma máis progresiva ainda, vostede ahora quererá que os veciños pagan un 20 ou un 21% máis, eso é o que a oposición debe pretender, cando a subida que se está a aplicar ahora, como ben explicou o compañeiro, de 2 ou 3 na factura, pois aproximadamente a mitad, evidentemente, cada mes, porque a factura é bimensual, pero bueno, fala vostede dos cálculos, vostede intenta retroceder os datos aos cálculos, pero como ben dixo tamén, os datos son os que son, cada un retorceos como pode, algúns vamos coa verdade e outros nós, como insisto, indo xa ao sentido do voto, nós evidentemente estamos a favor. Señora Iroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, eu, vou facer unha breve recopilación, xa que o señor Fernández me acusou de dramático e non de mentiroso, vou tratar de recopilar un pouquiño o que dixen, e o que dixen creo que foi que é totalmente certo, non? A situación foi a que foi. Naquel momento o goberno do Partido Socialista decidiu que os veciños non pagasen a súa destas taxas, o tempo foi pasando, a situación mantouse, chegou un punto en que a burbulla reventou, nunca mellor dito, que estamos falando de auga. Claro, agora topámonos, que unha parte a van asumir a veciñanza, van asumir os veciños e veciñas de Burela, concretamente este 19% que comentei coa suba dos dous anos, do ano pasado máis esta, e a outra parte, esa débeda que dixo o señor Fernández que se iba a facer cargo o Concello, supoño, para tratar de salvar un pouco os mobles, non? Máis que nada, claro, como lle vamos a facer á veciñanza eso? Claro, que van dicir? Habrá que empezar a pensar nas próximas eleccións en clave electoral, para que non se enfaden moito con nosotros e podamos chegar aló. Moitas grazas. Ben, a ver, solo por volver a insistir na documentación de Espina e Delfín e na nosa transparencia, porque xa no anterior pleno de fai un ano máis ou menos xa o dixemos, o escrito pon que para o ano 2024 a subida que correspondería según os IPCs atrasados era do 17,2, propuxemos a subida do 9,6, co cal quedou un IPC pendente de aplicar, facendo o cálculo dese ano, quedábanos un 6,9 e temos que sumarlle o IPC deste ano, que é un 2,3. Quero recordar que no ano 2021, cando se decide non subir o IPC real dese ano fora dun 3,3. Ao non subir o IPC aos veciños, acumulouse unha deuda coa empresa de 18.168,53 euros, que, se recordan, os que estábamos aquí, viñamos a un pleno para pagala. Co cal, quedamos a cero coa empresa e aos veciños non se lle subira o IPC. Que pasa o seguinte ano? Acumulas ese 3,3 máis o 10,5 que tuveramos de subida do IPC no ano 21-22. IPC a aplicar ese ano, un 14,2. O sea, o IPC non é que ese ano suba, non, é que vas acumulando. No 22-23, ao sumar o IPC do 22-23, que fora dun 2,6, tiñamos o 3,3 do ano 20-21. O 10,5 do 21-22 e o 2,6 do 22-23. Tiñamos un IPC pendente de aplicar nos recibos a todos os veciños dun 17,2. Fai un ano subimos un 9,6 e xa advertimos en ese mismo pleno que quedaba pendente isto de aplicar, o que hoxe traemos aquí, que é un 6,9 máis o IPC deste ano, que é un 2,3. De aí sale ese 9,4 e quedaríamos a pré, digamos. Vale, quedaría, todos os veciños estaríamos pagando o IPC que corresponde. Que pasa? Como ben digo, hai unha deuda acumulada que agora a empresa, solicitaremos ya a empresa que nos meta por rexistro, que faiga os cálculos pertinentes, que nos diga que se debe para intentar, como fixemos en aquel ano 20, poder pagar dende o Concello ese diñeiro. Por que? Pois por responsabilidade, porque quero deixar constancia de que este equipo de goberno asume
pois con total responsabilidade esa decisión, consciente de que non é nada popular, pero que sí que é necesario garantir pois esa sustentabilidade dun servicio público esencial como é o da auga. Procedemos á votación. Votos a favor do primeiro punto, vale, porque imos a votar por separado para explicar, bueno, o primeiro é a ordenanza fiscal número 12, que é a de Sumidoiro, sería a auga que pagamos todos os meses, que, por certo, o noso recibo da auga, sabedes que está dividido como en 3 parcelas. A primeira, a que nos ven primeiro, son os metros cúbicos que consumimos cada un, que o imposto, o IPC, sube sobre esa tasa. A segunda parte, que aparece no medio do documento, é a tasa do lixo. Todos pagamos sobre 17 euros ao mes. E a terceira parte é o canon que lle pagamos a Augas de Galicia para que, pois, agora mesmo teñamos, por exemplo, a obra de canalización que están facendo no noso porto. Entón, ese 9,4 que se vai aplicar, que efectivamente en estes 2 anos asumimos un 19% os veciños, porque é o que tiñamos pendiente de asumir, non pode ser de outra forma, é sobre a primeira tasa. O seguinte expediente que vamos a aprobar é o de enganche. Cando enganchamos a auga, eso se paga unha vez, tamén non actualizamos ese IPC. Vale, son 2 conceptos diferentes. Cando enganchamos a auga, pagamos un concepto, e cando pagamos a auga cada 2 meses, pagamos outro concepto. Ben, procedemos entón a recoller o sentido do voto do expediente 956, que é a ordenanza fiscal número 12 de Sumidoiro. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, unha abstención. Queda aprobado o punto número 2 desta pleno porque necesita maioría simple. Procedemos ao seguinte punto, que é o expediente 957, que é a ordenanza 15, neste caso é a de enganche. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, unha abstención. Moitas gracias. Continuamos, neste caso, con puntos que tamén teñen bastante que ver. Traemos hoxe 4 solicitudes de bonificacións do 90% do ICIO ao abeiro da nosa ordenanza fiscal, que contemple esta posibilidade, non, para proxectos que poidan ser considerados de especial interese de utilidade municipal. As 4 solicitudes presentadas corresponden a 2 entidades fundamentais para a vida social e económica de Burela, non? Unha é a Confraría de Pescadores e outra é a Igrexa Parroquial. Por parte da Cofradía de Pescadores tramítanse 3 expedientes e o expediente 1003 do presente ano para obras de modernización das instalacións da Cofradía, o expediente 1028 dirixido á mellora de eficiencia enerxética das cámaras de frío e o expediente 1075 que recolle o proxecto de murais artísticos Pescarte 2025-2026. Por outra banda, a Igrexa Parroquial presenta o expediente 1056 para a reparación do muro lateral do cemiterio parroquial. Ben, dado que todas as solicitudes teñen unha base normativa común e encaixan no mesmo marco fiscal, propoñemos tamén facer o debate conxunto, pero manteremos a votación por separado para cada expediente, tal e como corresponde, se están de acordo. Ben, pois neste caso vai a debatir a miña compañeira, a señora Hijo. Gracias. Boa tarde. Antes de comenzar, tamén quero unirme a todos os sentimentos iniciais, dar todo o meu cariño aos usuarios e familias de Eusón. Bueno, hoxe tratamos en pleno, como ben decía a señora alcaldesa, 4 solicitudes de bonificación do 90% do ICIO, presentadas pola Cofradía de Pescadores e pola Igrexa Parroquial, no relativo ao cementerio, de acordo coa ordenanza fiscal vixente. Estas bonificacións están previstas para aquelas obras que poidan ser declaradas de especial interese ou utilidade municipal. E iso é precisamente o que avalan os informes técnicos que acompañan cada expediente, que se cumpren os requisitos, que as actuacións están fundamentadas e que hai base legal para otorgalas. No caso da cofradía, pois refírense á modernización das instalacións, a mellora da eficiencia enerxética e os murais de Pescarte do 2025 e 2026.
A cuarta solicitude é a da Igrexa Parroquial, refírese á reparación do muro lateral do cementerio, unha obra de mantemento e conservación do patrimonio, pero que tamén é un servicio público, porque falamos dun espazo que forma parte do noso día a día como comunidade. Non estamos a falar de actuacións privadas sin impacto social, todo o contrario, son proxectos que repercuten directamente no interese xeral, melloran servizos, coidan o espazo público, promoven a cultura e a sostibilidade. En este sentido, encaixan perfectamente nos supostos que contempla a ordenanza fiscal. En vista disto, estamos a favor das solicitudes. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Ben, dentro do Grupo Municipal Popular temos que arrancar esta intervención dicindo que, sen dúbida, todos os expedientes cumpren cos requisitos para a devolución. Cumpren cos requisitos que figuran na ordenanza para a devolución. Iso non é o problema. Ese non é o problema. O problema é outro. O problema é a tramitación. Como se fixo esta tramitación? Habitualmente, o que se fai, o que se facía todo agora, no Concello de Burela, cando alguén, calquera veciño dos que están aquí ou están nas súas casas, quería que se lle concedera unha licencia, o que se facía era pagar a taxa correspondente, despois víase ao Concello, co xustificante, e concedíase a licencia, previo presentación do proxecto e demais historias. Pero había que pagar a taxa previamente. Que pasaba con estas devolucións? O que se facía habitualmente, ata o día de hoxe, era que as asociacións ou empresas sen ánimo de lucro que cumpliran cos requisitos exixidos na normativa, o que facían era que pagaban a taxa do imposto de construcións, viñan ao Concello, facían a solicitude e despois devolvíaselle o 90%, o 95%, dependendo das circunstancias. Pero había un pago previo. Ata o día de hoxe, e ata hai moi pouco, ata hai uns meses, había un pago previo en ambos os casos. Estou seguro de que os veciños que están aquí no salón de plenos e os que están nas súas casas saben dos que estou falando. Se tiveron que executar algunha obra nas súas casas, nas súas fincas ou nas súas empresas. Estou convencido diso. E de que non tiveron ningún tipo de prebenda nese sentido, señor Pillado. Que pasou hai uns meses? Houve unha empresa que se quería instalar aquí no Porto de Burela para comercializar, criar e comercializar salmón, que o que fixo foi non pagar a taxa previa, durante 2 anos non pagou a taxa previa, e solicitou a devolución do imposto sin pagar ningún tipo de canon previo. Nese caso, a empresa, no seu momento, hai 2 anos atrás, solicitaron un aplazamento, unha prórroga, por diversas cuestións que non veñen ao caso agora mesmo. Esa foi a base, un pouco, como dicía a señora doña Patricia, a base legal que tiña a empresa para poder xustificar non haber pagado a taxa correspondente. Neste caso, que sucede ca Confraría de Pescadores e ca diócese de Mondoñedo del Ferrol? Pois o que sucede é que non houve ningún tipo de taxa previa, non se abonou ningún tipo de canon previo. E é curioso, porque a Confraría, o ano pasado, para unha situación idéntica na que solicitaba unha devolución por unhas obras que se fixaron ali, sí que fixo o abono e pagou previamente ese canon, esa taxa que hai que abonar. E despois, de vir a pleno, procedeuse á devolución dese 90% que solicitaba naquele momento a Confraría. Neste caso non solicitou ningún tipo de aplazamento. No expediente, en ningún dos expedientes, existe ninguna carta, ninguna solicitude de aplazamento de pago. En ningún caso, en ningún dos 4 expedientes, existe ningún tipo de carta de pago que xustifique que se abonou a cuantía previa. E dirán, son interpretacións. Vale, son interpretacións. Vexamos logo o que di o artigo 5 da ordenanza municipal sobre este asunto. Leo literalmente. No caso de construcións, instalacións e obras para cuxa realización se deba exixir a presentación de declaración responsable ou comunicación previa, nestes 4 casos presentouse unha comunicación previa, establécese o réxime de autoliquidación do imposto,
Nestes supostos, os suxeitos pasivos están obrigados a presentar autoliquidación no modelo facilitado pola Administración, xunto co xustificante, repito, xunto co xustificante de ingresar nas contas municipais a cota resultante no momento da presentación da comunicación previa. É dicir, os que soliciten esta devolución, previamente, tal cual figura na ordenanza municipal, teñen que facer o ingreso e despois solicitalo, sempre cando se exixa a autoliquidación. E repito, nos 4 expedientes está presentada a autoliquidación. O que non aparece é o pago da cuota previa. Logo, nestas circunstancias, por que se chega a estas circunstancias? Dende o noso punto de vista, chegas a estas circunstancias porque, no seu momento, cando foi o pleno para a devolución, no que se debateu o tema da empresa esta do salmón, que se quería instalar no porto, algunhas asociacións, colectivos, corporacións, etc., viron o trato que se dispensaba a esa empresa, a esa gran empresa de gran capital que dice o señor Pillado en ocasións que non defende. Naquel momento votou a favor, E claro, eu creo que intentaron facer o mesmo. Cal é a diferencia? Que neste caso non solicitaron un aplazamento. Non presentaron esa solicitude de aplazamento. E a normativa acaba de citar literalmente a normativa municipal. Logo, apoiar isto, calquera concelleiro ou concelleira que apoiara isto, estaría andando polo fío da navalla, porque a ordenanza que nós non apoiamos, este grupo municipal no seu momento non participou desta redacción, nin da execución destes puntos, é clara nese sentido. Esperamos que nas sucesivas intervencións que se fan, se nos aclare como pensan solventar esta cuestión. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, grazas, con Manuel Rouco hemos topado. Claro, bueno, non me meto porque, bueno, ben, é un trámite administrativo por obras de especial interese, neste caso, bueno, pues 3 obras que ten a ver coa Cofradía de Pescadores de Burela, outra obra relativa ao cemiterio parroquial. Bueno, os informes basados na redacción da ordenanza marcan o que corresponde aplicar. Evidentemente, nós estamos de acordo, as obras son necesarias, están completamente justificadas, tanto nas instalacións da cofradía como que son de evidente importancia para unha vila mariñeira como a Burela, como nas obras do cemiterio parroquial, que, independentemente das crenzas de cada un, forman parte do patrimonio artístico e histórico da nosa vila, é parte do servizo que ofrecen. Entón, nós, como non pode ser de outra maneira, estamos completamente de acordo. Grazas. Señor Iroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, neste punto vou comezar dicindo que eu entendo o equipo de goberno. Entendo. Pode compartir ou non as opinións que dice, pero eu entendo. Bueno, teño aquí unha parte que a verdade pouco me queda a dicir, porque adiantouseme o señor Rouco, porque é verdade todo o que dixo. Neste concello, cando se vai facer unha obra, unha construción, pois hai unha taxa que se chama do ICIO, que eso, mentres, bueno, cando vas facer a obra, pois pagas as taxas, presentas a documentación que corresponde e despois solicitas esa bonificación do ICIO, non? De feito, como ben dixo o señor Rouco, pois a propia Cofradía de Pescadores, na súa anterior solicitude para os murais da cofradía, así o fixo, como consta a documentación no expediente. Fixo todos os trámites, pagou todas as taxas, despois solicitou a bonificación e aprobouse neste pleno por maioría absoluta. Ben, dicía que os entendía. Bueno, antes, perdón, o artigo 5, como ben leu o señor Rouco, pois sí que efectivamente obriga a que iso sexa así. E por que fixo a cofradía na súa anterior solicitude todo eso? Pois porque os propios técnicos do Concello de Burela lles dixeron que se tiña que facer así. Lógicamente, pois a xente fará
o que se traslade desde os técnicos do Concello. E ata cando foi así? Pois, efectivamente, foi hasta que a empresa do salmón fixo aparición despois de tanto tempo sin saber nada dela e, pois, bueno, que solicitaban unha bonificación do 90% do ICIO sin cumplir cos trámites. E eu, como comecei dicindo, os señores do goberno, eu entendo, porque ao fin e ao cabo esta taxa que é, pois mira, as galiñas que entran polas que salen. Para que me vas pagar se despois te vou devolver? Vamos deixarnos de trámites, vamos facelo todo. Non me pagues, págame o 10%, ese, e todos están amigos. Pero o problema de fondo de todo isto é que vostedes non están respetando as normativas nin as ordenanzas municipais. Ese é o real problema. Porque fixerono coa empresa de salmón, claro, ahora calquera que veña, pois vai facer o mismo. É que sería do género bobo non facelo. Van facer o mismo. Vostedes, como xa dixen naquel pleno, asentaron un terrible precedente. Ahora todo o mundo non vai cumprir as normativas. Pa que? Eso, falamos co ayuntamiento, que nos amañen así, que vayan a pleno, que se aprobe, é solucionado. Ese é o problema de fondo. Entón, claro, ahora que veña agora dirá, pois fago igual, para que vou pagar. Fago así, e punto. A donde vou é a esa sensación pois, de que aquí as leis están para non cumprirse. Da igual, que as haxa, que non as haxa, que máis dá. Nadie. Desde o propio Concello xa non lle facemos caso como lle vamos a exigir á veciñanza que cumpra a normativa. Non o entendo. E por este momento, nada máis. Moitas grazas. Señora Hijo. Gracias. Bueno, primeiro, non confundamos as cousas, vale? Todos os veciños e veciñas pagamos as nosas licencias e os nosos impostos como corresponde. O que hoxe debatemos é a bonificación do ICIO, vale? Que permite a lei. Eso por un lado. Despois, o que dice a ordenanza fiscal, como ben leeron, o que pasa é que leen a cachos, non leen todo. Entonces hai que seguir lendo un pelín máis, vale? Porque dice, nestes supostos, os suxeitos pasivos están obrigados a presentar a autoliquidación, vale, todo perfecto. Pero non seguiu lendo. Cando non se presentou comunicación previa ou a autoliquidación, presentarase no prazo de 15 días hábiles dende o inicio da construción, instalación ou obra. Bueno, volvemos ao inicio. Que vimos aquí? Falar da bonificación. No punto da bonificación establece que se recoñece o dereito á bonificación antes de que se complete ou incluso se inicie o procedimento, que se podría aplicar a bonificación na autoliquidación, dice aquí no punto 9 se o leeron. Para isto, cal é o seguinte paso? Que o pleno o aprobe. Para iso estamos aquí. Aproba o pleno? En principio parece que sí, pero están dando moita volta. Bueno. Vamos ao punto da xestión, o punto 5, que dice, oi, vaya, cando non se presentou, presentarase no prazo de 15 días. Non sei que non entenden. Eu vexo bastante claro, a verdade. Non sei, bueno. De todas formas, o máis importante de todo isto é que se cumpren os requisitos para aprobar hoxe as solicitudes presentadas pola Cofradía e pola Igrexa. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Non sei o que non entendemos, dice a señora doña Patricia. Pois ela mesma o leu. É asombroso isto, a lógica aplastante que exhibiu agora mesmo. Vou volver a ler. No caso de construcións, instalacións e obras para cuxa realización se deba exixir a presentación da declaración responsable ou comunicación previa, nos 4 expedientes hai presentada a comunicación previa, vale? Establecese o réxime de autoliquidación do imposto. Nestes supostos, os suxeitos pasivos están obrigados a presentar a autoliquidación no modelo facilitado pola Administración. Xunto co xustificante de ingresar nas contas municipais a cota resultante. Eu creo que estou lendo bastante claro. No momento de presentación da comunicación previa. E ten razón a señora Hijo. Doña Patricia, cando non se presenta a comunicación previa,
A autoliquidación e o justificante de ingreso preséntase no prazo de 15 días hábiles desde o inicio da construción, instalación e obra, etc. Pero é que isto xa non fai falta lelo, porque nestes casos é obligatoria a presentación da comunicación previa. E, de feito, nos catos expedientes figura a comunicación previa. Logo, esa parte xa queda totalmente anulada. Xa queda totalmente anulada. É moi clara a normativa. Podenlle dar as voltas que queiran, Isto non hai que nos salve. Isto non hai que nos salve. É literal. Repito, literal. Outra cousa é que queiran ter algún tipo de prebenda, señor Pillado, con algunha asociación, corporación, etc. Pero isto non hai que nos salve, porque isto non cabe lugar a interpretacións. É que o entende ata un neno de primaria. Volvo a leelo, por si acaso. Por si acaso, Miren que ter que perder o tempo nesto, vou volver a lelo. No caso de construcións, instalacións e obras para cuxa realización se deba exixir a presentación da declaración responsable ou comunicación previa, que é o caso, establécese o réxime de autoliquidación do imposto. Nestes supostos, os suxeitos pasivos están obrigados, non é quero, non quero, obrigados a presentar a autoliquidación no modelo facilitado pola Administración, xunto co xustificante de ingresar nas contas municipais a cota resultante no momento de presentación da comunicación previa. Isto non se fixo. E a proba de que antes se facía ben e agora se está a facer mal é que precisamente a confraría o ano pasado, para unha situación idéntica, fixo este procedimento tal cual. Pagou primeiro e despois concedeuselle a devolución. Vostedes equivocáronse no seu momento co tema da empresa de salmón. Plantexaron-o mal e agora estamos pagando as consecuencias todos. Todos. Eu o que me pregunto, porque xustificación a isto non escoitei. Pregunteis, oye, van nos dar algún tipo de xustificación para este tipo de prebenda? A ver como pensan saltar este apartado da lei. Porque calquera que vota a favor neste punto está vulnerando a lei, E non hai excusas de é que asinou o técnico tal ou asinou o técnico cual o día de mañá. Están vulnerando a lei, votando a favor. E repito, é que é sorprendente porque estas asociacións, estas corporacións, etc., como se lle quere chamar, correspondelles a devolución. É increíble como se puido meter a pata desta maneira. Simplemente por non haber feito a autoliquidación previa ou non haber presentado unha solicitude de aprazamento, como fixo a empresa do salmón. É que lle lo puderon dicir vostedes, oye, non fagas así que te estás equivocando. Pero nada. Nada. E agora veñen os follos. Eu creo que calquera veciño que esteña na casa e a xente que está aquí no público se quixo atender ao que lín literalmente, veo que non cabe lugar de interpretacións. A norma di o que di. E non hai vuelta de hoja. O que me pregunto é, isto van seguir aplicando de agora en diante para todos os veciños? Calquera dos que están aquí o día de mañá solicitan para unha obra a devolución, corresponde esa devolución e van a aplicalo así. Non lles van a obrigar a pagar previamente. Eso deberían aclarar, Eso deberían aclarar. O lóxico que sería, se vostedes queren facelo así, modificar a ordenanza. Habería que modificar a ordenanza. Pero a ordenanza di o que di. É así de simple. Neste sentido, non temos nada máis que dicir. Moitas gracias. Señor Pillado. Sí, moi brevemente, entendo que o señor Rouco está a decir e aseverar e afirmar que estamos tendo unha prebenda coa Cofradía de Pescadores e coa Igrexa Parroquial, coa Diócese Moño de Ferrol, entón o Grupo Municipal do BNG vai votar a favor, entón pode ir correndo á Fiscalía. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Señor Pillado, a resposta á pregunta que acaba de facer é sí, é unha prebenda. O da Fiscalía, eso xa, para quen queira ir, como xa dixo moitas veces, non teño nin tempo, nin os medios, nin as ganas de ir a ningún lado. Pero sí que é unha prebenda. É unha decisión que toma o goberno do Concello de Burela incumprindo a normativa. Esa é a prebenda. A partir de aquí, podenlle dar vostedes as voltas que queiran. De feito, cando eu preguntei na comisión informativa do LUNS que se me explicase o artigo 5, que é o que acertadamente leu o señor Rouco, cando fixen ese rogo,
preguntouseme por qué. Por que quería saber eso? Non tocaba, non correspondía. Entón, bueno, pues, eu nese punto leí o artigo 5 a explicación que se me deu é que no artigo 9, máis pa diante, nos seguintes artigos, concretamente no artigo 9, sí que se permitía facer desta forma. Eu, mira, que lle din voltas ao artigo número 9, pero será, pues, eso, como dixeron tamén na comisión informativa, serán as miñas interpretacións que non lle din encontrado o sentido a eso. Tamén nesa comisión, tamén por parte do señor secretario, se me dixo que o estaba metendo nun compromiso por solicitar que se me explicase ese punto. E eu, a verdade, quedeime moi ben, o sea, non sabía moi ben como reaccionar, porque entendía que os técnicos están pues, para esclarecer a normativa vixente e apoiarse nela pues, para tomar as decisións. Despois dese tempo, despois de salir desa reunión, pues, reflexionei sobre esa situación e como é posible que poida meter nun compromiso un técnico por preguntar sobre unha ordenanza ou unha normativa vixente. Claro, o señor secretario leva aquí pouco tempo, pero, bueno, eu aquí, neste escano, tamén levo relativamente pouco tempo, pero sí que levo seguindo a política de Burela pues, durante algún tempo máis. E desde 2015 recordo que pasaron 4 secretarios por Burela. 3 fijo, que esta creo que 4 que sí que pasaron 4 secretarios e outros tantos interventores. Entón, claro, asociando un pouco, dice, claro, un compromiso. Pues, o compromiso será pues, que dentro do Concello lle dan outras instruccións e, bueno, cando a oposición solicitamos que nos aclare a normativa, pois xa temos o compromiso creado. Non lle vou dar moitas máis voltas. Sí que é verdade que o proceder non é o correcto, sí que é verdade pues, que o equipo de goberno vai non aprobar porque sí, porque lles dá igual a legalidade vixente e van facer unha prebenda como fixeron coa empresa do salmón e eu, pues, bueno, pouco máis teño que engadir. Moitas grazas. Gracias. Ben, o primeiro que vou a dicir é que creo que 2 anos, aínda que a vostede lle parezan pouco tempo, creo que debería ser o suficiente tempo como para respetar os informes dos técnicos municipais. Vostedes pensan de verdade que imos a traer aquí 4 expedientes cos informes preceptivos pensando que estamos facendo algo irregular? Non, o que pasa é que as súas consideracións, as súas interpretacións da ordenanza valen máis que informes de técnicos municipais. E deixan aquí, deixan constancia diso aquí. O que traemos aquí, porque ademais mesturan e fan nas comisións informativas preguntas de un tema que non é o que estamos a debater. Porque o que traemos aquí é, e non sei se o leeron ben, o primeiro punto que pon declarar de especial interese a utilidade municipal e a actuación pois destas 4 intervencións das que acabamos de falar. É dicir, consideran vostedes que é de especial interese as 3 obras que vai a facer a Cofradía de Pescadores máis a obra que vai facer a igrexa parroquial co muro que se derrubou? Consideran de especial interese ou non? Esa é a pregunta, ese é o punto de debate. Non estamos debatendo se o punto 5 da ordenanza fiscal que é outro expediente aparte, se teñen que pagar ou non teñen... É que non estamos debatendo eso. E vostedes pensan que nos vamos a pillar as mans con eso. Que veñen coa empresa de salmón? A empresa de salmón acaban de decir pideu esa moratoria, pagou os intereses pertinentes porque valoraríao e considerarían o mellor para eles, pagaron tempo despois con intereses, como se fai pois, en un banco ou en outro eido. Hoxe estamos debatendo outro punto. Acabouse, e tamén teño que decir, a taxa administrativa é unha cousa que se paga sempre, fágase ou non a obra, e o ICIO é algo que se non se construe, non se paga. Non se paga. O ICIO págase cando se pon a primeira pedra da obra. O que estamos aquí debatendo é se queremos facer esa bonificación do 90% do ICIO, cando tanto a igrexa parroquial como a Confradía de Pescadores fagan esa obra. Por que? Fai un ano a Confradía pois pagou, fixo así a xestión e xa pagou, adiantou ese diñeiro, non? E tivo que esperar para devolvelo. Se existe a posibilidade de facelo de forma diferente, eu, persoalmente, e como alcaldesa, e este equipo de goberno, pois non queremos facerlle a Confradía de Pescadores á igrexa, nin a ningunha empresa, nin a ningún veciño nin veciña, que quede claro, señor Rouco, ou vostede pensa que para uns sí e outros non. Non, ese é o seu relato.
Ese é o seu relato. O que vostede insistirá en todo o que escribe alá onde o envía. Ese é o seu relato e o que vai intentar manter, pero non é a realidade deste equipo de goberno. O tempo, como di sempre vostede, vai nos poñendo todos no seu lugar. Señor Rouco, procedemos á votación. Votos a favor, vamos ir expediente por expediente, como falamos, fixemos o debate conxunto, pero vamos a ir primeiro polo expediente 1003, en este caso é a modernización da cofradía. Vale, votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra, exención, exención do ICIO. Abstencións. 6. Queda aprobado. Expediente 1028, en este caso é tamén da cofradía, eficiencia enerxética para as cámaras de frío. Votos a favor. 6 votos a favor. Abstencións. Sí. 6. Ningún en contra. Bueno, votamos todos. Temos xa 6 e 6. Expediente 1056, en este caso é a da Diócesis de Mondoñedo do Ferrol, reparación do muro lateral da igrexa. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. Abstención. 6. Expediente 1075, bonificación ou exención tributaria de murais, en este caso, e luces solares para a confradía. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. Abstención. Ben, quedan aprobadas así as 4 bonificacións do ICIO do 90% para estas 4 obras. Ben, pasamos ao último punto da parte resolutiva. En este caso, é o expediente 927 do presente ano, 2025, Información Económico-Financiera. Vamos a comezar solicitando a ratificación de inclusión deste punto na orde do día, ao tratarse dun documento clave para garantir o cumprimento dos principios de estabilidade e sustentabilidade financiera establecidos por lei. A pesar de non ter pasado pola comisión informativa, entendemos que é imprescindible avanzar e cumprir prazos legais e así evitar posibles sancións, xa que se non o traemos a este pleno, ao seguinte chegaría tarde e non nos gustaría ter que facer un extraordinario. É certo que non o levamos a comisión informativa porque tivemos a comisión informativa xa non este luns, sino o pasado luns, non estaba a documentación completa, entón o primeiro que temos que votar é esa ratificación para aceptar que se debata este punto aquí, a pesar de non pasar pola comisión informativa. Cedo o turno de palabra por si teñen que comentar algo, señor Rouco. Si nós non acabamos de entender cal é a urxencia. Ben, a urxencia, repito, se non se trae este pleno, chegaría tarde no seguinte pleno ordinario e non vemos necesario facer un extraordinario solamente para este punto. Non ten a suficiente importancia para vostedes este punto? Ten tanta importancia que pido a ratificación para incluílo neste pleno, porque é o plan económico financiero do noso Concello. Pero vostede é consciente de que ao non pasar pola comisión informativa, os grupos da oposición non puidamos cuestionar nin preguntar sobre diversos aspectos que son fundamentais para este expediente. E, polo tanto, non temos a información que teñen vostedes. Penso que tiveron tempo antes deste pleno de querer ser e tomalo a ben, e teñen o pleno tamén para debater e para preguntarnos o que consideren necesario sempre. Non sei se queren comentar algo máis, Alberto. Sí, eu gustaríame preguntar, bueno, un dos motivos foi porque non chegou a documentación a tempo. Cando tuveron a documentación completa? Non recordo o día exactamente, uns días despois. Non recordo exactamente o día, 2, 3 días despois da comisión informativa. Cal é o problema? Exactamente. O problema é que quero preguntar. Pasa algo, por que pregunte? Pero quero preguntar, pois, vostede dixo que non estaba a documentación completa para levar este tema á comisión de luns, pois a mí gustaríame saber cando tuveron completa. Non sei cal é a cousa tan grave que acabo de preguntar. Pode ser o mércores?
ten acceso ao expediente e figuran as datas en todos os documentos que figuran no mesmo. E a seguinte pregunta é, non se podría facer outra comisión específica o luns desta semana? Podería ser, pero o luns era festivo en Burela e tivemos unhas festas bastante complicadas, co cal descartei esa opción e por eso o traigo agora para ratificar o punto e poder aprobalo aquí. Sí, bueno, reunímonos o viernes pola tarde ou sábado pola mañá. Eu tampouco lle vería problema a reunirnos o lunes pola tarde. Ben, despois de debatir sobre eso, imos a votar a ratificación e inclusión deste punto na orde do día. Necesita maioría simple. Votos a favor de incluir este punto na orde do día. 6. Votos en contra. 6. Ben, como estamos empatados, volvemos a votar para intentar desempatar. Para o que pido, por favor, é un trámite legal, teñen acceso ao expediente, é algo que o Concello ten que presentar en prazo. Non entendo a votación en contra, honestamente, pido que cambien o sentido do seu voto. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra. Ben, abstencións? Maioría simple. Moitísimas gracias, señor Eiroa. Queda ratificado por maioría simple a inclusión deste punto e vou a defendelo eu mesma. Ben, o plan económico financiero que traemos hoxe é unha ferramenta de xestión. Elabórase porque a intervención municipal pois así o ten que facer, tras detectar que incumprimos a regra de gasto na liquidación do 2024, non? Quero suliñar, antes de todo, que non estamos ante un problema estrutural nin diante dun risco económico. O resultado orzamentario e o remanente de tesourería son positivos, xa se deron conta no pleno anterior, non temos débeda, os pagos están ao día, o propio plan non require nin de recortes, nin de axustes, nin de medidas adicionais. A situación foi puntual, así o recoñece este documento. A realidade é que, por que ben determinado este incumprimento, non? Porque o Concello gastou máis que respecto ao ano 2023. Do 2023 ao 2024, o crecemento do PIB foi dun 2,6 e no 2024 gastamos máis. É certo que fixemos moitísimas inversións e ven un pouco ao fío de todo eso, non? E ademais que partíamos dun 2023 con moi pouco gasto. O que aprobamos non é, unha mostra de querer anticiparnos, de actuar con esa responsabilidade, cumprir a legalidade, xa que cumpre a estabilidade orzamentaria, o cal a mensaxe que traslado o informe dos técnicos municipais é que o Concello está saneado, pero é certo que por moi pouquiño nos pasamos dese 2,6, entonces estás obligado a facer este plan. E sen máis, paso o turno ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Ten razón, señora López Moreno, o tempo pon a cada un no seu sitio. E fíxese vostede que poucos minutos tardaron para que a vostede a poña no seu sitio. Non é a primeira vez neste mandato que temos que volver a traer puntos ao pleno a pesares dos informes favorables dos técnicos, porque estaban errados. Era algo inaudito. Eu non recordo en todas as corporacións que houbo, dende que Burela é Concello, e dende que eu estou en Burela, non recordo unha sola vez que sucedera isto. En este mandato xa van unhas cuantas, ter que volver a traer puntos ao pleno, a un pleno siguiente, para poder volver a debatilos despois de rectificar os erros que lles avisamos no pleno anterior. É que vostedes non fixeron caso, votaron a favor. E a pesar diso, houve que volverlos a traer a pleno. Fíxense vostede. Xa yo dixen en algún pleno, os técnicos son humanos e equivócanse. Como a todos. E vostede xa peca de tropezar na mesma pedra varias veces. Así que, sí, o tempo pon a cada un no seu sitio. Ve que pouco tardamos en poñela a vostede. E fíxese, vostede, falando de técnicos, que casualidade, neste informe, neste expediente, na aprobación do orzamento do ano pasado, tuve a cautela de revisar o informe de intervención que fixera o interventor naquel momento, e resulta que poñía que non había ningún problema coa regra de gasto, que non había ningún problema, que todo estaba ben.
e que se podía aprobar o orzamento sin ningún problema. Equivocouse o técnico, mentiu o técnico, que pasou aí? Porque de repente agora atopámonos cun follón, que sí que se incumpre a regra de gasto. Naquel momento xa se tiña que saber isto, seguro, ao 100%. E, sin embargo, o informe naquel momento dicía que non había ningún problema. O que di este informe, este expediente que traen aquí vostedes, é que vostedes gastaron máis do que lles permitía a lei. Gastaron máis do que lles permitía a lei. E o que di tamén é que para poder solventar esta situación teñen que aprobar un orzamento axustado agora. Cando pensan aprobar, traer os presupostos aquí a pleno? Como sempre en xullo, agosto. Para rectificar esta situación provocada por vostedes. Cando pensan traer esa rectificación? Se temos que esperar a que se rectifique como a finca que hai preto do cemiterio da Puída, que ten que devolver á comunidade de Montes, vamos aviados. Se tardan o mesmo, vamos aviados. E polo demais, de momento, nada máis. Moitas gracias. Señor Pillado. Perdón. É maravilloso que estamos a falar no punto do plan económico financeiro, falando da regla de gasto, e acabamos falando do cemiterio da Puída. Eso só pode explicarlo Manuel Rocco porque acontece, pero bueno, estamos acostumados neste pleno. Ben, o informe de intervención neste caso tamén é claro, o plan presentado dice as medidas a tomar, como xa se adiantou, non obedece a causas estruturais, mas ben obedece a cuestións orzamentarias e a comparacións entre dúas anualidades, así que nós estamos completamente a favor deste plan económico e financeiro, como non podía ser de outra maneira. Grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Neste punto, a verdade, non teño moito que dicir. Sí que vou rapidamente un apunte. Antes vostede dixo que o ICIO se podía pagar máis adiante no caso da empresa do Salmón. Realmente, o artigo 5.2 dice que hai que facer unha liquidación provisional cando se concede a licencia de obra, como foi o caso desa empresa. Moitas grazas. Ben, solamente quería decir que ese maior gasto, insisto, o 2023 partía dun gasto demasiado baixo. Ese maior gasto, que é certo que nos pasamos do 2,6 no ano 24, ben respaldado por recursos suficientes, porque se cumpre esa estabilidade orzamentaria, é proba de que se recaudou o suficiente como para afrontar ese gasto. Solamente deixar eso claro. E outra cousa, ese informe do que fala do ano 24 fala da regla de gasto dese ano. Non ten que ver con que este ano se incumpla. Non entendo, como vai poñer no informe do ano 24 que está facendo alusión á liquidación do ano anterior e fala da regla de gasto do ano pasado, que aí cumplíamos, regla de gasto e estabilidade orzamentaria, e iso volves a facer no exercicio económico seguinte. Non entendo a pregunta moi ben. Sen máis, solicítolles que voten a favor do plan económico financiero, o sea que simplemente é un trámite que temos que ter e que temos que avalar. Señor Rou. Moitas gracias. Interpreto pola súa intervención que non se vai aprobar o orzamento este ano, que simplemente se vai empregar o orzamento presupuestado, prorrogado logo do ano 24. Interpreto pola súa intervención que seguiremos co mismo orzamento. Como non se incumpliría a regra de gasto? Se vostedes houberan aprobado o orzamento tal e como dixemos en diversas ocasións no primeiro trimestre de cada ano. Así non se incumpliría a regra de gasto. Si pode darlle a cabeza o que queira. A pesares de vostedes ser a responsable da área de economía da Diputación, ben está infringindo a lei. Está infringindo a lei. No tocante esta cuestión, fálase de que no expediente figura, e sempre están sacando peito de que hai moitos cartos, que hai moito remanente, e, sin embargo, non hai nin 400 míseros euros para darlle aos alumnos do IES Monte Castelo para ir a Bruxelas. Outros concellos que teñen menos remanente, menos recursos, deronlles o dobre. O dobre. Iso que tiñan menos alumnos nesa viaxe. Pero, supoño que vai por barrios a uns dáselles e a outros non.
Vostedes superaron en máis de 2 millóns o incumprimento da regra de gasto e o que non entendemos é onde foron parar eses cartos. Eses cartos, esas inversións que se fixeron no desglose que presentan vostedes no plan económico financiero, non entendemos onde foron parar. O sea, se foron parar a nova ubicación do molde, ali preto da Marosa, no arranxo das beirarrúas que hai adoquín soltos constantemente. Non sabemos se foi na rotonda de Hijo Garay, non sabemos, porque o que con 2 millóns non sabemos se foi nun novo proxecto para un pabillón novo, que ainda está pendente, hai algunhas promesas do señor Pillado. Non sabemos onde foron invertidos eses cartos, porque realmente con 2 millóns de euros vostedes poderían... Non sei se alguén está falando, interpelándome dentro do público. Bueno, esa é unha aseveración un pouco arriscada e que vostede debería coidarse moito de non facer. Como iba dicindo, non sabemos onde van. Con eses 2 millóns de euros, vostedes poderían haber feito algún proxecto significativo para Burela. De feito, de momento, creo que hasta nin siquiera lles pagaron a expropiación aos veciños e veciños que están por riba, que teñen propiedades por riba dos institutos. Non sei, realmente non temos moi claro a que destinaron todos eses cartos. Pero, bueno, o que sí é certo é que vostede, a pesar de ser a responsable da área económica da Deputación e de ter todo unha recua de técnicos ao seu redor que a poden asesorar, vostede incumpriu a regra de gasto, podendo habelo evitado. Como poderá comprender, nós nisto non imos estar a favor, porque o que sí temos claro é que nós estamos sempre a favor da legalidade e da cumprimento das normativas, non como sucedeu na votación do punto anterior, que algúns grupos políticos prefiren incumplir a lei. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, por alusións, sigo insistindo que estamos falando do plan económico financeiro. Hoxe, polo que fora, o señor Rouco non lle debeu dar tempo de ler o informe, e non nos está a ler aquí un informe de só unha folla, pero hoxe, polo que sexa, non vai ler o informe de intervención. Debe ser que entendo que está de viaxe, está de Erasmus, porque empezou na Puida e acabou en Bruxelas, entón está de Erasmus, entón moi boa viaxe, nada máis. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, aquí falouse en numerosas ocasións, nombrouse o que son os informes técnicos. Bueno, por en distintas situacións vimos o que pasa a veces cos informes técnicos. Pouco que dicir, porque a verdade é que nin lin o que presentaron. Non esperaba ter unha comisión para que se me explicara, pero bueno, xa o público aquí presente xa veu como me contestan, e xa non só aquí no pleno, sino nas comisións, por facer unha pregunta que quero saber, pois esas son as respostas que se lle dan a este voceiro. Nada, simplemente dicir que se hai alguén que pon en compromiso aos técnicos do Concello de Burela non é a oposición. Moitas grazas. Ben, señor Rouco, o que non teño moi claro é onde disparar para embarrar. Non fale de 2 millóns, de verdade, non escriba en ningún sitio porque quedaría en evidencia, porque si leen ese documento e lles estou falando desa porcentaxe do PIB do 2,6 e lles digo que nos pasamos moi pouquiño, o noso orzamento foi de 8.300.000, faga cálculos. Ben, e despois non empece a embarrar que si eses 400 euros dos alumnos que xa utilizou en outro pleno, ademais, é que xustamente, como seguimos unha línea e somos iguales para todos os veciños e veciñas do Concello, pois non vamos, falaba antes de prebenda, e falo de populismo, de quedar ben, de repartir, cando a vostede lle veña ben. Tamén me gustou moito da Deputación, para que vexa que non ten que ver incumplir a regla de gasto con ter os orzamentos ou non. Na Deputación, a cal, dende aquí agradezo o moitísimo que estou aprendendo dentro desta área, aprobamos o orzamento, ali teñen pois temos a sorte de ter un equipo con moitísimo persoal e aprobamos o orzamento a final do ano 24. Aínda así, para que vexa que non ten nada que ver, a Deputación este ano incumpleu tamén a regla de gasto. Co cal, que me permiteu aprender sobre o plan económico financiero que presentei eu mesma no pleno da Deputación,
Non é certo que non o incumplimos, en este caso non o incumple a Diputación, si o Consorcio de Bombeiros, vale? Por algo positivo, que foi subirlle o salario a eses traballadores. Entón, hai accións que durante o exercicio económico non podes prever e que poden causar que gastes un pouco máis do esperado. De todas formas, se o Concello, reitero, cumple estabilidade orzamentaria é porque ten os recursos suficientes para manter ese gasto, isto non supón a hecatombe que tal vez vostedes queiran vender, pero, bueno, para proba, un botón. Nada máis. Xa pasamos a segunda intervención, procedemos a votar o plan económico-financiero. Se me permite, por alusións, é para aclarar unha cuestión que acaba de dicir vostede, que eu creo que está confundida. Vamos a ver, según figura no plan económico-financiero, o presupuesto de referencia sobre o cal se ten que facer o cálculo da regra de gasto é de 6,5 millóns. E vostedes gastaron 8,5 millóns. Aí hai 2 millóns de diferencia. Non sei. Procedemos a votación e insisto no que acabo de trasladar. Votos a favor do plan económico-financiero. 6 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, unha abstención. Moitísimas gracias e xa pasamos na actividade de control. Temos a dación de conta de decretos de alcaldía desde o 2025-275 ata o 552, a dación de conta de acordos da Xunta de Goberno Local desde o 2025-5 ata o 2025-9. E pasamos, se teñen algunha dúda desto, poden facelo en rogos e preguntas, e pasamos á parte das mocións. Comeza co expediente 1117 do presente ano, unha moción do BNG, mantemento da actividade industrial na planta de Alcoa en San Cibrao e a continuidade do emprego. Para isto, pasolle a palabra ao meu compañeiro Mario Pillado. Ben, moitas grazas. O primeiro de nada, saudar aos representantes dos traballadores e traballadoras de Alcoa pola súa presenza, e vou intentar defender a moción o mellor posible, non? Ben, como saben, en 2021 chegouse un acordo entre a multinacional Alcoa e o Comité de Traballadores para, cesar temporalmente a actividade debido á situación que atravesaba a empresa. En 2023 anunciou a empresa que para incrementar os prazos dese acordo. Neste 2025 chegouse a presentouse un memorando de entendemento entre a Xunta de Galiza, o Goberno do Estado e Alcoa e Ignis, que, por outra banda, non foi comunicado ao Comité de Empresa nin foi feito público na súa totalidade. Nese sentido, cabe destacar que aí sí que ten o acordo entre a Xunta e o Estado para esa cuestión. A parte, como sabemos que a problemática da Alcoa, que non a vou inventar eu agora, nin vou facer unha disertación ou porque non sería a persoa adecuada para resumir ou explicar en profundidade esa problemática, pero sí que está nun contexto da cuestión enerxética, e nese contexto en Galiza exportamos o 40% da enerxía producida. Entón creemos que eso sería un motivo suficiente para que a actividade da planta tuvera continuidade. Por outra banda, creemos que dende o Ministerio se pode garantir investimento con mecanismos alternativos de financiamento, tanto con créditos reembolsables, ou mesmo inmiscuindo na Fundación SEPI para unha posible intervención da planta, e desta forma, con algunha destas alternativas, se pudera garantir o futuro da actividade e máis o emprego na planta e tamén, evidentemente, nas empresas auxiliares. Paso xa, polo momento, a ler os acordos da moción, que é baseado no que se nos trasladou en reunións co Comité de Empresa. O Pleno do Concello de Burela insta o Goberno do Estado a facer público o contido íntegro do memorando de entendemento asinado polo Ministerio de Industria e Turismo, a Xunta de Galiza, Alcoa e Ignis, exixir á empresa o cumprimento do acordo asinado coa representación dos traballadores e traballadoras e realizar os investimentos comprometidos, singularmente a construción do forno de ánidos
que garantirán a viabilidade da actividade industrial e a continuidade dos postos de emprego na planta. 3. Garantir a través de créditos reembolsáveis do ICO ou outra fonte de financiamento público o inicio das melloras e a construción do forno de Ánodos. 4. Estender no tempo a garantía do acordo asinado para o mantemento dos postos de traballo para o persoal das empresas auxiliares. 5. Dar unha solución viável que asegura a suministración de enerxía mentre non se materialicen as PPAs previstas. 6. E último, manter a previsión dunha posible intervención pública por parte da SEPI para o caso de que a falta de cumprimento do acordo poña en risco a viabilidade da planta de Alcoa en San Cibrao, para así manter a actividade industrial e os postos de traballo nada máis polo de agora. Gracias, señor Pillado. Señor Fernández. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, saludar tamén aos compañeiros, neste caso de fábrica, que están hoxe aquí presentes. E, bueno, dicir que desde o Partido Socialista vamos a apoiar todos os puntos da moción. Así como tamén apoiaríamos calquera outra fórmula ou solución que garantice a continuidade da planta. Para iso, pois, pedimos tamén responsabilidade e altura de miras a todos os implicados neste proceso, tanto empresa, Goberno Central, Xunta, sindicatos e Comité de Empresa, para explorar calquera vía de entendemento que sirva para seguir co proceso de rearranque da planta e garantir os empregos, tanto da empresa principal como das auxiliares, xa que somos conscientes do gran peso que ten a factoría no benestar e no progreso da comarca. Nada máis. Señor Rouco. Moitas gracias. Eu, como van a ver, non necesito ler nada neste sentido. Creo que todos os que estamos aquí dun xeito ou doutro vivimos da fábrica. Eu creo que se entende perfectamente. Eu, de feito, hai uns anos directamente, tanto eu como a miña familia. E nada, só hai que agradecer que fora no seu día implantada aquí e hai que conseguir que, entre todos, que siga para diante. Por poñer facer unha anotación, houbera sido o que, non sei se é posible, que se incluirá o tema das reunións coa periodicidade pactada co Ministerio na moción, que é algo que no seu día os sindicatos reivindicaron, e nada máis. O resto, intentar remar todos na mesma dirección, porque, como pecha a fábrica, a zona vai non pasar moi mal. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Un saúdo aos representantes dos traballadores afectados neste caso pola situación de Alcoa. Sí, pouco que engadir. Lóxicamente, como non pode ser de outro xeito, este portavoz e o grupo que represento pois está a favor de que se tomen todas as medidas oportunas pois para garantir o traballo da fábrica todo o tempo que sexa posible e incluso máis algo, non? Todos temos que remar para que a Mariña teña un futuro, para que as familias e a economía da Mariña, por que non decilo, teñan futuro. En este sentido, pois calquera medida que se tome pola nosa parte é pouca. Moitas grazas. Gracias. Eu, como alcaldesa de Burela, reitero o meu apoio firme aos traballadores e traballadoras de Alcoa. Aproveito para saudarvos, para convidarvos, xa falamos con vos fora cando remate o pleno despois de rogos e preguntas, que estamos a vosa disposición para que nos trasladedes todo o que consideredes, todos os membros da corporación. Non sei se é preciso un segundo turno, eu creo que non, que podemos proceder á votación desta moción. Votos a favor da moción presentada polo BNG. Unanimidade. Moitísimas gracias. Ben, vamos con outra moción, neste caso presentada polo Partido Popular, moción da Ordenanza Municipal de Terrazas. Pásolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. O título da moción instar ao Goberno local bipartito a rectificación da Ordenanza Municipal de Terrazas. A exposición de motivos é sinxela, tendo en conta que o período de tempo transcorrido dende a aprobación da Ordenanza Municipal de Terrazas a principios do pasado ano e tendo en conta que a mesma segue sen cumprirse, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela propón a presente moción para o seu debate se procede a aprobación por parte do Pleno Municipal o seguinte punto de acordo. Rectificación da disposición transitoria primeira de dita ordenanza anulándoa ou ampliando o prazo da mesma para evitar que diversos locales de Burela vulneren o alí expresado, evitando así que se atopen en claro fraude de lei. Por o momento non teño nada máis que dicir. Moitas gracias. Ben, neste caso debato eu. Dende o equipo de goberno
non imos apoiar esta moción do Partido Popular, que máis que buscar unha solución real, parece buscar un titular fácil e un pouco de populismo, tal vez. Non? A ordenanza de terrazas é certo que se aprobou hai un ano, tras un proceso aberto, participativo, necesario, e é certo que a súa aplicación require de adaptacións por parte de algúns establecementos que levan moitísimos anos pois dunha determinada forma que temos que cambiar. Pero non é certo que non se estea facendo nada. Estamos en continuo comunicándonos continuamente con todos os hosteleiros que teñen preocupacións, que están facendo proxectos, espacios que queremos modificar, en contacto permanente co sector da hostelería, coñecendo as necesidades. Somos conscientes de que aplicar esa nova normativa, insisto, leva tempo, por iso se inclueu esa disposición transitoria, pero estamos actuando con responsabilidade. Se ben é certo que pon un ano, sí que estamos acompañando e ofrecendo marxe para que poidan adaptarse. Entón, non llevemos problema, non estamos detrás dos hostaleiros para intentar sancionar, senón que estamos facendo todo o contrario. Era algo que en Burela levaba sin regular toda a vida. É certo que na ordenanza pon un ano e así o falamos con hostaleiros. Hai hostaleiros que xa fixeron inversións e cambios, entón tamén sería injusto para aqueles que puideron ir avanzando e outros pois que lles está costando un pouquiño máis e estamos dialogando e tirando cara adiante que é o importante, non? Ir traballando e co tempo e con sentido común e non buscar o aplauso fácil, por eso non imos apoiar esta moción. Señor Pillado. Ben, é un pouco redundar na idea que acaba de expoñer a alcaldesa. Eu creo que o que se busca é un problema onde non o hai. O Concello, este equipo de goberno, está a disposición da hostelería en xeral, da asociación, todos os hostaleiros de Burela. A relación é en xeral boa e queremos que a mellor forma de manter, de facer que esa relación siga a ser boa é non crear máis problemas, e por iso nós estamos en contra desta moción. Nada máis. Señor Eiroa. Sí, vou ser breve porque tampouco vamos volver a empezar a ler os artigos da ordenanza municipal de terrazas que se aprobou en febreiro de 2024, onde sí que efectivamente se di que as licencias das terrazas que se otorgaron en anos anteriores a esta ordenanza axustaránse ás condicións establecidas segundo sexa o caso no prazo máximo dun ano. Este é o que establece a lei. Pero, como dixen antes, eu entendo equipo de goberno, entendos. Despois de saltarse outras leis, estou de acordo con vostedes. Para que vamos modificar isto? Algúns modificaron a súa terraza un pouquiño, outros non modificaron nada, seguramente é porque non tiñan nada que modificar, os que foron modificando xa se foron axustando, e tiramos para diante, para que facemos leis para non cumprilas. Pero pasamos, o de sempre. Pasa algo? Non, xa dixo a señora alcaldesa que non iba a sancionar a ninguén. Entón, agora os hosteleros, como lle vai dicir vostede aos hosteleros? Sí, veña, que hai que poñer a terraza como dice aquí a normativa, que, se non recordo mal, incluso dicía como tiñan que ser as cores das terrazas, que materiais había que poñer nas terrazas, como tiñan que ser os peches hasta unha determinada altura, despois acristalado para que vaya co entorno, as publicidades dos toldos e das sillas. E sí que a verdade é que ao mellor algún hosteleiro, algunha terraza foi modificando. Eu, non é que me mova moito por Burela, pero sí que considero que ainda visito os locais de hostelería de vez en cando e para min, máis ou menos, todos están nunha situación parecida. Pero, como dixen, para que vamos a aprobar esta moción? Si non vai pasar nada. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Se non entendimos mal, e tal cual expresou o señor Eiroa, vostede acaba de recoñecer que non vai aplicar a lei. Debemos aclarar o seguinte: o plazo dun ano venceu a mediados de abril. Non existía unha ordenanza de terrazas, tal como se explicou, nunha situación de alegalidade, repito, alegalidade, na que se atopaban os hostaleiros que tiñan terraza. Ao aplicar esta ordenanza municipal, ao crearse por parte do goberno bipartito do PSOE e do BNG,
encabezado pola señora López Moreno, pois creouse unha situación de legalidade. Logo, todos aqueles que infrinxan a lei están nunha situación de ilegalidade a día de hoxe. Das 20-21 terrazas que hai aproximadamente en Burela, 3/4 partes non cumplen coa normativa. No seu día, no pleno de principios do ano 24, están aí as grabacións, pódense consultar, advertinlles que iba a ser moi difícil de cumplir por parte dos hostaleiros esta normativa. Moi difícil. Que estábamos ansiosos por ver como vostedes iban a facer cumplir a lei no plazo dun ano. Estábamos ansiosos. Xa o vimos. Non foron capaces de facer cumplir a lei. Nunha situación que non había ningún problema, porque estaban nunha situación alegal, repito, vostedes crearon un problema. E ora esta xente está nunha situación ilegal, gran parte deles. E se foran tan estrictos como as multas de tráfico, coa policía local, vostedes deberían de sancionalos. Se cumplirán coa súa lei, coa lei que vostedes aprobaron, coa súa ordenanza. Porque nós votamos en contra, se non me equivoco. Porque xa sabíamos que iba a ser moi complicado sacar para diante isto. E vostedes son conscientes de cales son as terrazas que cumplen e cales non. Logo, que están facendo? Están creando unha nova prebenda para uns en contra doutros. Os que cumplen, adaptáronse á lei, esforzáronse ou xa cumplían, non teñen problema, pero os que non poden cumplir, porque era moi difícil que cumpliran, tal cual estaba redactada a ordenanza, e o período de plazo temporal que vostedes lles puxeron, un ano, era evidente que non iban cumplir, que era imposible que se adaptaran. E agora nosotros o que propoñemos é que se amplíe ese plazo para que esta xente esteña novamente nunha situación de legalidade ou que se anule esa disposición transitoria. Porque senón, vostedes, aplicando a lei, deberían sancionalos. E nós non queremos iso. Vostede está recoñecendo aquí públicamente que non vai aplicar a lei para isto. Non vai ser o estricta que está a ser coas multas da policía local. Vai deixarlles que fagan o que estima oportuno despois de vostedes sacar unha ordenanza que ninguén lle pideu que a sacara. É máis, houve algún hostaleiro que lle dixo que iba a ser un problema e vostede non fixo caso. Pero, bueno, así é, como dixo o meu compañeiro do grupo mixto, isto é o Concello de Burela. Nisto se convirteu. Non importa absolutamente nada. A alcaldesa de Burela decide o que se pode facer e o que non se pode facer. Poña ou non o poña na ordenanza, na normativa ou na legislación. Este é o que, en algún momento, se estuvéramos noutras áreas de España, sería un cortixo. Aquí podería ser un pazo, dun gran señor ou dunha gran señora. Isto non pode ser. Vostede é consciente do que está a facer. Está a condenar a meirande parte dos hostaleiros e hostaleiras de Burela que teñen terraza. Estáios a condenar. Porque só falta que haxa alguén que denuncie e van todos. Esta é a maneira de seguir tendo cobertura. Tendo en conta que vostedes a coordenanza, pois esta é a maneira de seguir dándolles cobertura legal. É que é moi sinxelo de entender. E isto non é buscar o aplauso fácil. É facer cumplir a lei. E se a lei, a normativa, non se pode cumplir porque é moi difícil, pois haberá que adaptala para que esta xente non esteña nunha situación de ilegalidade. Porque viven diso. Ese é o seu pan. Moitas gracias. É vostede moi simpático. Fala e se os denuncian, pero antes que non había absolutamente nada e que estaban nunha situación de alegalidade, se denunciaban non pasaría nada. Insisto, estamos facendo un seguimento progresivo, caso a caso, moitas das terrazas que hoxe aínda non cumplen sí que están en proceso de adaptarse, xa hai documentación, hai proxectos, hai interés. O obxectivo, evidentemente, nunca é sancionar, senón ordenar, mellorar e facelo pois da man do sector. É o que estamos facendo e o Concello está traballando en eso, a ordenanza, sabemos todos os que estamos aquí, que era necesaria. Señor Pillado. Ben, vese que a lei depende de según nos vai veña ben ou non, a normativa de tráfico ao parecer, iso xa, cumplir ora, vostede importalle menos. Xa eu dixo unha vez, fixenlle comparación con
con The Fast and the Furious, a película, hoxe é a segunda parte, Too Fast, Too Furious, debe ser Manuel Rouco o protagonista desa película. Pero, ben, fixo unha pregunta á señora alcaldesa, vou me permitir contestarlle eu como bo galego, con a pregunta, entendo que vostede vai denunciar aos estaleiros, entón, igual ten que contestar a iso. Señora Iroa. Gracias, señora alcaldesa. Eu pouco máis teño que engadir. Sí que teño unha sensación como... Vou intentar poñer un exemplo gráfico, aínda que pode ser un pouco burdo, pero creo que vai explicar perfectamente a situación do Concello de Burela. Isto cando éramos pequenos, que baixábamos todos a xogar á rúa, xogábamos á pelota, e lóxicamente só había un neno que era o que traía a pelota. Entón, pois, poñámonos a xogar á rúa, ao fútbol, xogábamos co pé, tirábamos, rateábamos, tal, ata que o neno da pelota se enfadaba e collía a pelota ca man, e tiraba ca man, e o resto dos nenos dicíamos, pero estamos xogando co pé, a pelota é miña e xogo como me dá a gana. E iso pasa un pouco aquí o Concello de Burela. Todos temos unhas ordenanzas, hai unha legislación, hai unha constitución, se queremos seguir máis arriba, que todos prometemos ou xuramos, aínda que fose por imperativo legal, cumprir. Pero chega un momento, cando hai que xestionar, pois, pa que? Se iso é dar traballo, iso é... Si non pasa nada, si o señor Pillado xa leva dito 2 veces para ir denunciar, pero naide ne denuncia. Eu xa dixen que nin teño medios, nin tempo, nin nada, e creo que outra moita xente pois tampouco vai facer. E aínda que se denuncie, e haxa unha sentencia, como xa hai casos que hai unha sentencia judicial en contra do Concello de Burela, tampouco se cumple. Entón, claro, dicimos, pa que? Pa que? Perder o tempo, perder vida para que ao final non pase nada, naide teña unha responsabilidade. E con isto pasa o mismo. Sí que estou de acordo que se aprobou unha normativa das terrazas, estou de acordo que se aprobara. Tamén dixen que non votei a favor porque había cousiñas que, baixo o meu entender, non estaban correctamente redactadas, e había que modificar, por iso non a apoiei, pero sí que apoiei que houbera, nese sentido, que houbera unha ordenanza. Pero, bueno, xa que hai unha ordenanza, pois, claro, cumplila ou non xa é decisión do equipo de goberno. É un pouco como as ordenanzas anteriores. Hai ordenanza, sí, pero, bueno, pasámola por encima e xa vamos facendo nosotros. Como dixen antes, non é o detalle en sí, é o fondo. É o fondo. Hoxe en día no Concello de Burela é moi perigoso. Moitas grazas. Turno de peche para o señor Rouco. Sí, moitas gracias. Hoxe o señor Pillado gañou o seu soldo con estes monólogos humorísticos. Fixo ben. Así se gañan 20.000 euros ao ano, señor Pillado. O que non dixo o señor Pillado, intentando meter nun apreto a este portavoz que lles fala, é que xa hai denuncias. Xa antes desta moción xa hai denuncias. E xa hai denuncias xa o ano pasado. E xa hai denuncias dende abril. Non sei en que sentido, e vostedes saben porque está no Concello. Presentáronse esas denuncias. E teñen nome e apelidos, e ningún é Manuel Rouco. E máis, hai algunhas denuncias que, se non me equivoco, foron feitas por hostaleiros, contra outros hostaleiros. Vostede sabe. Pero vostede, mire, sempre, os que non nos ven habitualmente, dígollelo, o señor Pillado sempre trata de dicir que o Partido Popular retorce a realidade. Acaban de escoitar a súa intervención anterior. Quen retorce o qué? Isto é o que hai. Intentamos darlle cobertura legal a un grupo profesional que agora mesmo está nunha situación de ilegalidade, provocada pola aprobación desta ordenanza cunha serie de bases, cunha serie de disposicións. Só se trata de modificar esa ordenanza ampliando unha das disposicións ou eliminándoa para que sigan tendo cobertura legal e non haxa problemas. Non será por advertilo. E vostedes, polo que sexa, é incomprensible, votan en contra. Vostedes queren ter que sancionar os hostaleiros de Burela que teñen terrazas, porque iso que parece que están trasladando. Porque é tan sinxelo como a iso. Antes, na situación de alegalidade, que tanta gracia lle fixo, que lle pareceu moi simpático, efectivamente, os hostaleiros tiñan certa cobertura legal, podíanse amparar nalgún vacío legal. Agora non. A lei é clara, leu o señor portavoz do Grupo Mixto. A ordenanza é clara.
Téñense que adaptar no plazo dun ano. A maioría non se adaptaron. A inmensa maioría desas 20 ou 21 terrazas. Non se adaptaron. Vostede quere que esa xente sexa sancionada. Porque iso é o que estamos a debatir aquí. É tan sinxelo como ampliar, modificando a ordenanza que vostedes crearon, ampliar ese período, ou un tempo que vostedes estimen oportuno, ou eliminar esa disposición para que non haxa un tempo, para que non se lles acote o plazo aos hostaleiros. É tan sinxelo como a iso. Pero, según vostede, buscamos o aplauso fácil. Estivemos esperando un ano e pico para ver se vostedes eran capaces de cumplir co que dicían. Sabíamos que non ia ser. Unha vez máis temos a razón. Unha vez máis. Non nos equivocamos. E son unhas cuantas, Son unhas cuantas. Oxalá vostedes tiveran esa capacidade para equivocarse menos. Os hostaleiros e hostaleiras de Burela non sei se van a visionar este pleno, pero se o visionan, que sepan que dende o Grupo Municipal Popular intentamos darlles esa cobertura legal que agora non teñen, e que dende o goberno bipartito, encabezado pola señora López Moreno, negáronse a elo. Porque era tan sinxelo como absterse. Non tiñan nin que votar a favor, porque sabemos que lles costa votar a favor das propostas do Grupo Municipal Popular. Era simplemente absterse, pero están xogando co pan de moita xente. Moitas gracias. Ben, antes de proceder á votación, simplemente decirlle ao señor Rouco que non fale do que non sabe e as denuncias que hai encima da mesa son por ruído. Vale. E a frase que acaba de decir di moito de cal é o seu titular, non? Dice, isto é o que estamos a debater. Se vostede quere sancionar a hostelería, esa é a orixe desta moción, e vostede o acaba de trasladar. Procedemos a votar a moción do Partido Popular. Votos a favor? 5 votos a favor. Perdón, non vi a Alberto Iroa. 6 votos a favor. Votos en contra. 6 votos en contra. Repetimos a votación por haber empate. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. 6 votos en contra, emprego o voto de calidade da alcaldesa. Ben, e pasamos ao último punto, rogos e preguntas. Pásolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias polo seu voto de calidade. Mira, vamos a ver. Temos unha serie de preguntas e uns poucos rogos. Neste sentido... Perdón un momentiño, solamente vou interrumpir porque no anterior pleno deixamos unha pregunta pendente de contestar. Vai non contestar a miña compañeira, a señora Fernández. Moitas grazas. Bueno, quedaba por contestar a pregunta do decreto 278/25 da devolución de 1.450,54 euros da subvención do Risga da convocatoria do ano 22. Ben, estas subvencións pídense por X persoas, X meses, e faise o cómputo por horas, non? Pero cando unha persoa colle está de baixa, vale, non foron efectivas todas esas horas, polo tanto hai que devolver ese importe, vale, por o tempo proporcional que estuvo de baixa, hai que devolver esas horas a maiores, vale, que se concederon. E nada máis iso. Gracias. Devolvolle o turno de palabra ao señor Rouco. Moitas gracias. Empezamos coas preguntas. Se é posible contestalas hoxe, mellor que mellor. Por que o Goberno local bipartito non solicitou a subvención para o programa APROL Rural que concede a Xunta de Galicia, o que suporía que algún veciño máis de Burela estaría a traballar durante os vindeiros meses? Máxime, tendo en conta que todos os concellos que o solicitaron durante neste prazo deste ano, duplicóuselles a cantidade de empregados. Cando pensa chegarse ata a zona dos Castros para arranxar a desfeita que hai no camiño que baixa dos Castros a Ril? Existen numerosos baches, que xa o denunciamos aquí en numerosas ocasións, e hai tapas de rexistro que foron tapadas no seu día cando se lle botou aglomerado e ninguén, a pesar das numerosas advertencias, se chegou ata ali para liberalas. Preguntamos no anterior pleno pola xustificación para poñer o badén situado na baixada de Ijogaray previo á rotonda. Ese badén metálico, ese reductor de velocidade.
Non se nos houbo dar resposta nese momento, pedimos os informes técnicos que se justificaran a súa colocación, chegousenos un informe do plan de mobilidade e máis da Policía Local, e, sorpresa, en ningún deles se aporta xustificación técnica algunha para a súa colocación. Nada en absoluto. Tendo en conta o indicado no anterior pleno ordinario, infrinxe as recomendacións técnicas para a súa colocación. Xa o dixemos no anterior pleno. Infrinxe as recomendacións técnicas para a súa colocación. Se o día de mañá hai algún accidente e se ve implicado ese badén, ese reductor de velocidade, veremos a ver como acaba o conto. Cando pensa no retirar ou recolocar, solicitamos o informe técnico para o emprego das luces intermitentes que flanquean os pasos de peonís e que son de cor azul. Non se aportou xustificación técnica algunha, novamente, para o emprego desa cor nesas sinais luminosas. Novamente advertimos que non están a cumprir coas recomendacións técnicas vixentes, xa que non son da cor axeitada. Que pensan facer ao respecto dende o equipo de goberno? Adxudicouse... A xente non está vendo porque agora co cambio de tiro de cámara, pero está facendo moita gracia todo ao señor Pillado, estas cuestións que nos trasladan os veciños. Adxudicouse unha regularización de fincas en Torrentes por valor dun 6.000 euros en total, tendo en conta que a empresa adxudicataria non puido facer a regularización porque algún titular das fincas non llo permitiu. Que vai pasar con esa contía de cartos que había destinada para esta fin? Para cando pensan comunicarlle, pronunciarse sobre a localización definitiva do mercado que agora mesmo está en Torrentes? Xa van a 2 anos de mandato e seguen sen tomar unha decisión que cada vez é máis urxente. No apartado de rogos, cando o Concello executa unha obra civil, unhas das cousas básicas que debe de facer o seu goberno e poñerse en contacto cos colindantes antes do comezo da obra. Vostedes teñen un mal vicio de tomar decisións sen falar coa xente, senón que llo digan a varios dos colindantes nas obras do camiño de Prom, que se enteraron das mesmas cando xa estaban a executar a obra. A raíz disto, solicitarnos algúns dos veciños que dita comunicación se produza para obras futuras. E por último, se vostedes non queren que os membros do Grupo Municipal Popular participen nos actos oficiais deste Concello e invisibilizalos dentro da corporación, non nos inviten a eles. Pero non nos inviten, oiga, xa non acudimos. Onde non se nos chama, nós non estamos. Sempre o dixemos. O que sí, non fagan, para quedar ben, invitarnos o mesmo día ou o día antes, cando xa temos as axendas axudicadas. Vostedes sigan con esa estrategia de tratar de invisibilizar a oposición, a ver como lles vai. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Vamos allá, entonces. Ben, comezamos cun apunte no decreto 2025-408, un recoñecemento de obriga dun pago da comunidade dun local no edificio de Arcadio Pardiñas 133, edificio España. Cabe indicar que ese edificio non é o número 133, senón o 137, simplemente para correxir ese erro. Ben, despois temos unha preguntiña. O contrato coa empresa da recollida do lixo, a prórroga do contrato desa empresa remata este mes, se non recordo mal. Polo que se ve, non hai previsto facer ningún pleno nese sentido, para licitar un novo contrato ou para... Bueno, de feito, creo que non comezaron os trámites para a licitación dun novo contrato. Entón, están dando a entender que a empresa vai continuar en precario a pesar de que non cumprise coas obrigas para os traballadores que actualmente están traballando na empresa. Ben, máis cousiñas. Hai uns días salía na prensa que se estaban facendo obras no camiño de Prom. Bueno, sinceramente creo que están errados, porque ese camiño é o camiño do Cancelo, según aparece no pexón aprobado no Concello de Burela no ano 2015.
Pero, claro, non sabemos, non hai cartel indicativo de quen está facendo esas obras, nin o orzamento. Entón, gustaríamos saber, pois eso, quen está a facer esas obras, que tramo do camiño van a afectar, se van a afectar a todo o camiño ou solo ali a entrada. Máis cousiñas. A ver, un segundiño, por favor. Sí, o decreto de alcaldía 2025-480 hai un recoñecemento de obriga de 8.300 euros a unha empresa que da urbanismo e ingeniería para a redacción puntual do pexón de Burela. Gustaríanos saber que modificacións no pexón se están a debater e se queren levar a cabo. Ben, isto xa se preguntou. Sí, aquí temos máis. Co tema das subvencións do ano pasado, as subvencións de 2024, foronse, según os decretos que foron aparecendo, entendemos que se foron pagando a mediados de febreiro, principios de marzo deste ano, o que significa que se pagaron fora de prazo e incumprindo a Lei de Subvencións de Galicia. Bueno, eso xa o deixamos aparte. A pregunta que queríamos facer é cal foi o motivo de que o Concello lle solicitase a devolución das subvencións a estas asociacións. Por poñer un exemplo, unha asociación a que o Concello lle ingresou 4.261,35 euros tivo unha reclamación para que lle devolveran 4.045,34 e así, bueno, sucesivamente con distintas asociacións. Entón, gustaríanos saber cal foi o problema que houve para que sucedese iso. O mismo coa subvención nominativa de 20.000 euros que se lle aportou ao Clube Deportivo Burela Fútbol Sala, porque se demorou no tempo en facerlle entrega desa cantía. E, bueno, teño aquí máis, pero hoxe vámoslo deixar así. Moitas grazas. Ben, hoxe imos deixar as contestacións para o seguinte pleno das preguntas. Así que, sen máis, damos por finalizado este pleno ordinario e agradecemos a todos os que estades aquí presentes. Deixamos de emitir e pasamos a palabra ás persoas que están aquí, traballadores e traballadoras de Alcoa.